funciona todo. Funciona todo con normalidad. A mí se me van pedir informe e vou me remitir o que xa fixe. Sí, pero en principio non teño pensado pedirche ningún. Eu tampouco teño pensado. Non teño pensado, en todo caso. Xa sei. Non sei se está todo o mundo xa. Bueno, bo día a todos e a todas. Dá comezo a sesión extraordinaria do Pleno do Concello do 23 do 12 de 2016 con un punto único na orde do día, que é o proxecto de Orzamento Xeral do Concello para o exercicio 2017. Antes de iniciar o debate do punto, eu quero facer unha intervención inicial de xustificación, obviamente, da convocatoria deste pleno e tamén dos orzamentos para o 2017. Esta alcaldía ten a obriga de presentar a votación plenaria o proxecto de orzamentos en tempo e forma, pero tamén ten dereito de que os orzamentos que presente a alcaldía sexan votados por este pleno. Os orzamentos para 2017 xa chegan tarde por mor dos intentos do Goberno municipal de negociar cos interlocutores sociais e coas forzas políticas presentes nesta corporación. Proceso longo que permiteu incorporar aportacións que afinaron e melloraron o borrador. Por certo, que estes orzamentos, desde o meu punto de vista, obviamente, son os mellores orzamentos que teño presentado a este pleno. Son uns orzamentos que reflicten que Pontevedra é un concello saneado, con unha carga impositiva das máis baixas das capitais de provincia. Son altamente inversores, estamos a falar de 13 millóns de euros, sen contar os investimentos unidos ao Programa de Desenvolvemento Urbano Sustentable, DUSI, e que responden ás necesidades, ou a grande parte das necesidades, dos veciños e veciñas do Concello de Pontevedra. Non foi posible, en tempo e forma, chegar a ningún acordo con ningunha das forzas políticas da oposición, pois todas tiñan, de alguna maneira, xa predefinido o sentido do seu voto. Como queda ben demostrado, co feito de que a este goberno se lle poñían condicións moito máis exixentes que as que pactaron na elaboración do orzamento da oposición alternativo ao orzamento desta alcaldía. Sen entenderme na casuística, decir que o Partido Popular exixía ao goberno unha disminución dos ingresos no IBI, imposto de bens inmóveis, para absterse. E, sen embargo, votou a favor do orzamento da oposición alternativo que non recolle, por ningún lado, ningunha rebaixa deste imposto. O Partido Socialista exixía unha serie ilimitada, creo recordar 43 condicións previas, que non figuran por ningún lado no orzamento da oposición alternativo que logo pactou e votou afirmativamente. E outros grupos xa manifestaron de inicio a súa negativa frontal. Ante este posicionamento dos grupos da oposición, podería esta alcaldía ter renunciado a cumprir coa súa obriga de tentar aprobar uns orzamentos para o 2017 e funcionar cos orzamentos prorrogados, cousa que xa temos feito en outras ocasións. Pero hai unha gran diferencia agora respecto das anteriores veces que ven dada pola nova normativa de estabilidade orzamentaria e teito do gasto. No caso de facer unha prórroga, suporía ter que prestar no futuro menos servizos aos cidadáns, consecuencia perxudicial da prórroga que non existía hai uns anos. Por responsabilidade con esta administración e cos cidadáns de Pontevedra, teño pois a obriga e o dereito de presentar uns orzamentos e que estes se voten neste pleno. A ninguén se lle escapa, e as declaracións públicas de algúns dos representantes dos grupos da oposición así o corrobora, que o pacto para chegar aos orzamentos da oposición alternativos tiña 3
obxectivos fundamentais. O primeiro obxectivo era entorpecer ao máximo a xestión con unha emenda, ao noso entender ilegal, ás bases de execución que levaría a unha parálise do Concello. Algo inaudito e que nós, desde logo, desconocemos ningunha administración pública que teña aprobado unha emenda semexante. A capacidade do Concello para captar recursos, para acometer actuacións ou prestar servicios, quedaría con esta emenda reducida drásticamente. Convertiría o Concello de Pontevedra, hoxe, con unha xestión eficiente, nun Concello semi-paralizado, coa perversa intención de poder, posteriormente, acusar ao alcalde e ao goberno de parálise, cando a parálise estaría provocada por un acordo ilegal da oposición. E así, como vostedes comprenderán, mentras eu sexa alcalde, non vou a permitir tal parálise. O segundo obxectivo era obrigar ao goberno a ter que renunciar a todas e cada unha das medidas contempladas no seu programa electoral, que quero recordar aquí que foi refrendado como forza maioritaria nas eleccións pasadas. Os puntos centrais e os compromisos xenéricos e concretos deste alcalde e deste goberno quedaban anulados nos orzamentos da oposición. Pois, nin máis nin menos, que reducían ou suprimían partidas de mobilidade, festas, cultura, accesibilidade, eventos, normalización lingüística, compostaxe ou composteiros, etc. etc. Polo tanto, de algunha maneira, eses orzamentos impedían ou suprimían o programa posto en marcha da compostaxe, eliminaban ou desmelloraban festas como a Feira Franca, os concertos de verán, o Surfing Lérez, os eventos, mesmo tamén reducir de forma drástica a reforma urbana e obligaban a levantar parte dos pasos salvavidas, ademais de acordar eliminar a partida de normalización lingüística, etc. etc. Como se ve, un programa alternativo, radicalmente antagónico, co programa do goberno actual do BNG. E como comprenderán, mentras eu sexa alcalde, non vou permitir que me obliguen a gobernar en contra dos meus compromisos programáticos. Terceiro obxectivo, evitar que o goberno pudera facer uso do mecanismo legal da moción de confianza, utilizando subterfuxios e lagoas interpretativas que van radicalmente en contra do espírito das normas en vigor e do sentido común tamén. Pactaron con esta filosofía un orzamento da oposición contraditorio, disfuncional e mesmo ilegal, coa finalidade de usar o torticeiro razonamento de se hai uns orzamentos aprobados, aínda que sexan antagónicos ao programa do goberno e incluso ilegal, xa non cabe a moción de confianza. E como comprenderán, mentras eu sexa alcalde, non vou a permitir que me coarten a posibilidade de usar os mecanismos legais para gobernar. Por outra banda, ten a oposición mecanismos legais para facer valer de xeito construtivo as súas propostas. Se foron capaces de facer algo tan difícil como pactar un orzamento alternativo, que é unha moción de censura encuberta, teñen a súa disposición a figura da moción de censura aberta e a peito descuberto que poden presentar en calqueira momento. Pero o que non pode facer a oposición, por moita maioría numérica da que dispoña, é gobernar desde a oposición nin pretender evitar que o goberno utilice os mecanismos legais para gobernar. Por moitas razóns, pero unha importante tamén é porque quenes respondemos e damos conta ante os veciños e veciñas, ou no seu caso, ante o Consello de Contas, Tribunal de Cuentas, Ministerio de Facenda, Tribunais en xeral, acreedores, somos o goberno e non a oposición. E mentras eu sexa alcalde, vou a por todos os medios para cumplir coas miñas obrigas e compromisos e, polo tanto, non vou permitir xogarretas nen campadelas que paralicen o Concello ou imposibiliten a acción de goberno. Polo tanto, cumprindo coa miña obriga de someter a votación
os orzamentos da alcaldía e exercendo o meu dereito a que se voten, hoxe vanse votar os orzamentos do goberno como paso previo, de ser o caso de que salgan rexeitados, ao inicio do procedimento da moción legal a que teño dereito de confianza. E remato cunha chamada á sensatez, porque un erro cométeo calquera, ou un intre de ofuscación témolo calquera. Tamén deixarse quentar a cabeza por sofisticadas triquiñuelas legais propias dos abogados da Silveira pode pasarlle tamén a calquera. Pero en frío e coa cabeza e as ideas repousadas, as cousas deben verse con outra óptica. Eu estuve 12 anos na oposición. Creo que estuve máis tempo na oposición que calquera de vostedes que están nesa bancada. E sei que, obxectivamente, están nunha situación incómoda, porque é moi diferente actuar na oposición sen temor ás consecuencias do voto cando hai unha maioría absoluta en frente que ter que medirse moito as consecuencias das actuacións e do voto ante a posibilidade de que resulten decisivos porque o goberno só ten maioría relativa. Eu seino, son consciente da súa difícil solución. Pero facer unha fronte común de toda a oposición, tratar de impedir que o goberno teña a posibilidade de pactar con algún grupo, sexa o mesmo, ou variable segundo os asuntos, creo que é a peor das alternativas para superar as dificultades da complexa situación na que se atopan vostedes na oposición. En xeral, dá moi mala imaxe o obstrucionismo maioritario, pois é exercer de perro del hortelano, sin facer nin deixar facer. E, en consecuencia, acostuma a perxudicar a todos os grupos que pactan a obstrución. Pénseno ben. Estive na oposición nunha corporación cunha situación semellante á actual, e eu estou seguro de que se tivese actuado como vostedes, estou segurísimo que nunca chegaría á alcaldía. Reflexionen, deixen gobernar ou presenten unha moción de censura, pero non sigan máis con ese fronte obstrucionista liderado polo Partido Popular que en Pontevedra vai, curiosamente, contra o suposto novo talante do Partido Popular en Madrid e en Santiago. Sexan coherentes co que programaron na sesión de investidura. Naquel acto de investidura, 11 dos 13 concelleiros da oposición non presentaron candidatura alternativa á alcaldía, á candidatura deste alcalde, e prometeron facilitar a gobernabilidade. Deixar aprobar os orzamentos é a expresión máis xenuína da gobernabilidade. Incluso houve algún grupo, e non miro para ninguén, que prometeu neste pleno non votar nunca en contra dos instrumentos económicos. Polo tanto, pídolles encarecidamente que sexan coherentes. Pola miña parte, pola nosa parte, pola parte do goberno, imos manter até o final o compromiso de negociar até a extenuación e até o último momento. En consecuencia, aquí e agora, mesmo neste pleno, estamos abertos a incorporar ao orzamento enmendas que non supoñan un orzamento alternativo nen modifiquen grandes cantidades de diñeiro, porque isto significaría volver a empezar coa tramitación. E a pesar de que estamos xa fora de plazo, aceptaremos as enmendas sensatas e ponderadas que se poidan presentar incorporándoas ao orzamento da alcaldía. Remato xa definitivamente. Máis alá das cábalas e sudokus que circulan polos mentideiros sobre posibles alcaldes alternativos, semella que ningún grupo da oposición quere que se chegue a plantexar a moción de confianza. E neso temos unha absoluta coincidencia. Tampouco para nós a moción de confianza é a opción preferida, porque retrasa a entrada en vigor dos orzamentos, pero sobre todo porque afonda as trincheiras entre o grupo de goberno e os grupos da oposición. Polo tanto, en consecuencia, pídolles encarecidamente que deixan, que permiten aprobar uns orzamentos que son uns orzamentos espléndidos,
porque eso será mellor para todos, para o Goberno, para a oposición e especialmente para os ciudadanos de Pontevedra aos que nos debemos todos e todas. Moitas grazas e a partir de aquí iniciamos o debate da orden do día. Unha cuestión de orden. Señor Moreira, ten a palabra. Un momento. Gracias, señor presidente. Muy buenos días. Formular varias cuestiones de orden. Digo, para aclarar las cosas. Entiendo que lo que hoy usted quiere someter a votación es el proyecto de presupuesto general del Concello aprobado por la Junta de Gobierno directamente. Entiendo eso. Creo que entiendo bien. Por lo tanto, solicito que el presupuesto que se vote sea el dictaminado por la Comisión, puesto que este es un asunto ya dictaminado por la Comisión. No, quiero una respuesta a esta solicitud. É obvio que no argumentario que dá xustificación á convocatoria deste pleno se explica perfectamente que o orzamento alternativo, sumando enmendas da oposición, non cumple a normativa legal e, polo tanto, según os informes dos propios técnicos municipais, o que se debe someter á votación é o orzamento que ten todos os informes legais dos técnicos municipais, o orzamento aprobado en Xunta de Goberno do Concello, e ese é o que traemos a este pleno. E, ademais, hai informes a ese respecto en contra da impugnación deste pleno, etcétera, etcétera, tanto por parte presentado polo Partido Popular e tamén polo Partido Socialista, e que están a disposición de todos vostedes. Por lo tanto, vamos a manter o orde do día tal e como explica, e ademais na miña intervención inicial. Entiendo que está diciendo que hay informes desfavorables al dictamen de la Comisión. ¿Puede afirmar eso? ¿Sí? No, es que quiero que conste en acta eso, si hay informes desfavorables al dictamen. Está perfectamente xustificada a convocatoria deste pleno. E está perfectamente xustificada a rexeitamento das impugnacións que vostedes presentaron con informes que teñen todo o mundo. Por lo tanto, non teño ningunha cuestión máis que aclararte. Vale? Sí. Sí. No, vamos a ver, no estoy hablando de impugnación, estoy hablando del dictamen de la Comisión, que en su día tenía dictámenes desfavorables. Pregunto, que es que no sabemos si sigue habiendo informes desfavorables. A ver, que non lle vou a contestar a esa cuestión, porque está contestada por escrito cando se convocou este pleno. Por lo tanto, siga usted dicindo o que queira, pero non lle vou a contestar a esa cuestión que está contestada na xustificación da convocatoria do pleno. Non, es que non. A ver, o pleno está convocado, este tendo o dereito do mundo a debatir un punto de orde do pleno e nada máis. Non sei se o señor secretario quere aclarar algunha cousa, pero eu non teño máis nada que aclarar. Señor secretario. A ver, bos días. Antes de todo, coa tranquilidade desexable nestas datas e sempre, primeiro dicir que eu emití un informe a requirimento da alcaldía respecto da convocatoria. Este informe é coñecido por parte de todo o mundo. A el remítome. A alcaldía adoptou unha decisión en base a uns fundamentos en parte coincidentes con este informe e en parte non coincidentes, pero adoptouno. Eu entendo que ten as súas razóns. Posteriormente, o propio decreto de convocatoria foi impugnado por o señor portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular e a mesma alcaldía, de novo, ditou un decreto rexeitando esa impugnación, desestimándoa en base aos argumentos que tamén constan nese decreto. Por lo tanto, a cuestión, eu entendo que polo menos ata este punto está rematada, sin perxuízo, por suposto, dos posibles recursos contenciosos administrativos que se entendan procedentes, non? No se me ha contestado si hay informes desfavorables al dictamen.
no quieren contestarlo. Es que la pregunta es distinta. No es si Yo se no puede estoy hablando de la convocatoria ni de la información, estoy solicitando que se vote un dictamen porque el presupuesto, señor Fernández Lores, está dictaminado. Lo que pido es que se vote el dictamen de la comisión. Y pregunto si hay algún informe que impida el dictamen de la comisión, algún informe desfavorable al dictamen de la comisión. Señor Moreira, moita tranquilidade, moita paz e moita concordia total. a los hombres de buena voluntad e tamén ás mulleres, obviamente, que as Sagradas Escrituras sempre se esquecen as mulleres. Estamos en Navidad. Todo eso que me está planteando vostede está contido na convocatoria deste pleno. Bueno, eu digolle que sí, vostede dice que non. E entón, bueno, veremos quen ten razón, pero eso será, en fin, cando sexa. Neste momento hai unha convocatoria dun pleno, vale? E estamos no debate dun punto da orde do día de pleno, que son os orzamentos. Sen menoscabo de todos os dereitos que vostede ten como concelleiro de plantear o que considere convinte. Este é un concello absolutamente democrático. Por lo tanto, non hai que contestar a nada que está xa contestado no argumentario de convocatoria deste pleno. Se trae a pleno os orzamentos do concello porque os orzamentos que vostedes pactaron na oposición son uns orzamentos que destrozan, obviamente, o orzamento e a filosofía da lei, que se fixo expresamente, se fixo a lei, a modificación do artículo 197 bis, fíxose expresamente para unha cuestión moi clara, que é para permitir que un goberno en minoría poida aprobar uns orzamentos porque non llos aproba a oposición e a oposición non é capaz de elaborar un presuposto alternativo. A ver se nos entendemos, porque aquí hai moita xente no público e é conveniente que llo expliquemos. Eu son un goberno e os 13, que son máis que 12, non aproban eses orzamentos, pero tampouco, por eso falei do perro del hortelano, para que nos entendamos mellor, non deixan que o goberno goberne, pero tampouco presenta unha moción de censura. Entón, como non presenta unha moción de censura e non deixan gobernar, hai unha cousa que se chama moción de confianza que permite que se goberne cos orzamentos do goberno mentras non haxa outro goberno. E esa é a filosofía da lei. Expresamente para o caso, nin que estuvera feito para o caso de Pontevedra. Expresamente feito para eso. Esa é a filosofía da lei. Impedir que un goberno legal existente hasta o momento poida aprobar uns orzamentos e obligarlle a gobernar cos orzamentos da oposición é unha deturpación da lei. E, polo tanto, eu someto a votación os orzamentos que propón o equipo de goberno, que volvo a recordarlle que están enmendados e están incorporadas propostas da propia oposición e do movimento veciñal, dos consellos parroquiais, etc. Polo tanto, nin sequera é o orzamento do goberno inicial, é un orzamento modificado. Vale? Entón, teño todo o dereito do mundo a que este goberno, este pleno, rexeite os meus orzamentos para poder sometelos a unha moción de confianza. Algo totalmente democrático. E ustedes siguen liando palangre. E iso non é serio. E, desde logo, eu non o vou a permitir. Por lo tanto, está contestada de sobra a súa pregunta. E usted quédalle todos os mecanismos legais habidos e por haber para defender o seu posicionamento. E dito isto, agradeceríalle que iniciásemos o debate do punto da orde do día. Sí, unha outra cuestión de orden. Visto que hemos solicitado que se vote el dictamen de la comisión, no me contesta si está informado o no. Tengo una cuestión nova de orden. Claro. Otra cuestión de orden. Ben. Ten a palabra o señor Moreira. Gracias. Entendemos, por tanto, que ante a falta de resposta, que este proxecto que se trae aquí non está dictaminado, polo tanto, non estando dictaminado, solicitamos que se vote a urxencia deste asunto para incluír na orde do día. E, en terceiro lugar, por si xa non me dá máis turno da palabra, vostede está apelando ao artículo 197 bis da Lei Orgánica do Réxime Electoral Xeral. Entendemos que non procede porque para que entre en funcionamento este artículo tense que darse un suposto que se rexeite un orzamento, cosa que a día de hoxe non ten ocurrido, pese o que diga usted nas declaracións públicas. En todo caso, entendo que aquí non se vai someter ningún orzamento a cuestión de confianza, posto que non está permitido por este artigo.
Nada máis que quede constancia. Non sei. Todo eso que está vostede planteando está contestado no recurso. No recurso. E, obviamente, hoxe, non se está aprobando ninguna moción de confianza. Eu creo que o expliquei claramente. Hoxe se está sometendo a votación o orzamento do Concello modificado polas incorporacións de grupos e do movimento veciñal. Obviamente, para que haxa unha moción de confianza, ten que haber un rexeitamento do orzamento do Goberno, que iso é o que queremos facer hoxe. Que vostedes rexeiten, si teñen a ben, o orzamento do Goberno. E a partir de aí nos sometemos a moción de confianza. Pero hoxe non hai moción de confianza. A moción de confianza virá de ser o caso de que este orzamento se rexeita. Este orzamento está aprobado pola Xunta de Goberno, ten os informes favorables dos técnicos e, polo tanto, se somete a votación e a consideración da corporación. E dito isto, voulle dar a palabra ao portavoz do Goberno, ao portavoz económico do Goberno, para que faga a defensa do orzamento. Pero que urgencia? Pero que urgencia? Porque dice que non está dictaminado. Pero vamos a ver. A ver, señor secretario, aclárelle vostede aí. Porque eu Imos son ver, incapaz de aclarar. Houve un decreto de impugnación da convocatoria con todos os argumentos agora mesmo reproducidos por señor portavoz do Grupo Popular do Partido Popular. O decreto fixo, pode estarse de acordo ou non de acordo con el, pero o alcalde, o señor presidente, tomou unha decisión e a decisión foi responder puntualmente a cada unha das cuestións que se acaban de poñer agora mesmo sobre a mesa. Entendeu que non son correctas e desestimounas. Entre outras, se matizaba que agora mesmo se está a dicir está ou non está dictaminado. Está dictaminado. O que pasa co alcalde, pois na súa interpretación, que é fundamentada, pero na súa interpretación, e ten todo o dereito do mundo a facela, como ustedes a súa, entende que o 197 bis dalle a posibilidade de someter os seus propios orzamentos a coñecemento deste pleno. E aínda que este dictaminado, porque estiveron dictaminados, pretende ou entende que a modificación do ditame é de tal carácter que altera de unha forma tan substancial os seus orzamentos que lle habilitan para ir a ese 197. Isto todo xa está contestado por escrito. Eu penso que está mesmo debatido onte na Comisión Informativa de Economía e Facenda ata a saciedade. Se poden impugnar, pero volver a plantexar que se é necesario agora mesmo a urxencia porque non están dictaminados, cando xa previamente se contestou, non sei, é abondar no mesmo. Bueno, xa por finalizar as cuestións de orden, se me está dicindo que está dictaminando, reitero, solicito que se vote o ditame. En todo caso, solicito que o señor secretario se pronuncie claramente, determinantemente, sobre si avala ou non a legalidade deste pleno e do punto que se vai someter a votación. Nada máis, xa finalizo as cuestións de orden. Queres contestar a eso? Eu xa emitín o meu informe e el remito. Non. Estálle dicindo, señor secretario, que emiteu o seu informe avalando a convocatoria deste pleno. Non sei como lle que... Señor Mato, ten a palabra, pero non é necesario. Sí, vamos a ver, o meu informe en principio sempre foi favorable, parece que se deduce claramente, hai 5 follas ou 6, non me lembro, destas 4 son favorables á tese que agora mesmo está seguindo o señor alcalde, porque me parece que é a máis razoable. Non obstante, o único pronunciamento judicial que eu atopei é contrario, polo tanto, propoña a outra das teses. Tamén é certo que é un pronunciamento jurisprudencial dun Tribunal Superior de Xustiza que non crea jurisprudencia e que pode ter outros contrarios posteriormente. Polo tanto, eu xa advertía que a cuestión non era clara. Para min, isto é o que, desde logo, debería proceder con unha recta interpretación, ou máis unha interpretación lóxica e teleolóxica do artigo 197 bis, pero, claro, por riba de mí hai un pronunciamento judicial. Aparte de eso, eu tamén entendía que o fundamento do señor alcalde e do seu equipo tamén ten razón de ser. Entón, eu teño a miña teoría, pero tampouco podo descartar que a outra sea unha barbaridade, que se estean metendo en prevaricacións, que estén efectuando algo que teña que ver co rayar co penal. Eu penso que iso é o que expresei nun informe que se tildou de ambiguo e que eu non teño por tal. Cada a cuestión formal ten a palabra o señor González Carballo. Bos días ao
señor alcalde, señores concelleiros e concelleiras, aos cidadáns e asistentes a este pleno, medios de comunicación tamén, e sobre todo aos compañeros da oposición que se lo merecen. Vamos a ver, aquí coincidimos todos, nesto coincidimos os 25, que son uns orzamentos excepcionais, porque estamos discutindo cuestións de que se hai un informe X ou informe Y, o informe hai que interpretado dunha ou outra maneira, pero co fondo da cuestión, coa cuestión material, ninguén se mete. Por tanto, estamos os 25 de acordos que son excepcionais, xa que o único que se discute son cuestións formais. E temos razón todos, ademais, que son así, porque é un orzamento que é expansivo, que medra case 1 millón de euros a respecto do exercicio anterior, e que hai unha contención real no gasto, incluso moitos deles baixan, como pode ser as transferencias, o gasto corriente, os intereses bancarios, como pode ser tamén as amortizacións de capital, e os únicos que suben son o de persoal, como consecuencia de integrarse o IMD dentro do organigrama do propio Concello, e, sobre todo, medra os investimentos. Os investimentos que teñen claramente dúas funcións. Por un lado, a función de satisfacer demandas sociais e, por outro lado, o que é, digamos, relanzar a actividade económica. Isto é algo, non que o decimos nós, sino incluso a Comisión Europea recientemente lle fai unha recomendación aos Estados de que hai que incrementar o investimento para reactivar o que é a actividade económica. Por tanto, ninguén pon en discusión que, digamos, o investimento ten un efecto multiplicador e, por eso, nos apostamos firmemente porque haxa investimentos, pero tamén porque estes investimentos sirvan para satisfacer as demandas, as necesidades dos nosos veciños e veciñas. Ben, non só iso, sino que se nos comparamos, por exemplo, co Concello, moito máis grande que nós, por certo, pero que ten aprobados os orzamentos, que é o Concello de Vigo, o Concello de Vigo destina 46 euros por habitante a investimento, e o Concello de Pontevedra destina 156, ou que é o mismo. Destinamos casi a mesma cuantía global o Concello de Pontevedra e o Concello de Vigo, cando a población de Vigo é 3 veces e media máis que a de Pontevedra. Por tanto, está fora de toda dúbida, e así se manifestou tamén nas conversas que tuvemos, que é ampliamente inversor. Pero non só iso, sino que, aparte diso, é un orzamento participado, non? É un orzamento no que, como xa saliu aquí, pois levamos 51 días con el desde que se fixo o primeiro borrador. Evidentemente, toda a fase inicial de confección, etc., pois non a estou contando. Estou contando desde que se lle dou o primeiro borrador a vostedes, levamos 51 días, coas súas correspondentes noites, por certo. Por tanto, houbo tempo máis que suficiente para que o coñeceran, para que, digamos, o trillaran. E así é que o trillaron e non deron topado nada excepcional que criticable, non? Pero digo participado porque se tuveron reunións, evidentemente, nos consellos parroquiais. O día 2 do 11, é dicir, o 2 de novembro, se lle dou aos grupos políticos un primeiro borrador. Despois se lle dou tamén o día 2 e o día 3 ás federacións de asociacións de veciños. Tamén se convocou expresamente a Federación Boavila, que declinou asistir, pero, bueno, se lle mandou despois por correo ou se lle levou ou viñan a buscar, non sei exactamente. Bien, e se tuveron reunións con absolutamente todos os grupos políticos. Unhas de máis duración, curiosamente a de maior duración ou de máis reunións foi a do Partido Popular, que tuvamos 4 reunións, pero, bueno, tamén se tuveron reunións co PSOE, con Ciudadanos e tamén coa Marea, evidentemente, non? Bien, aparte desas reunións cos grupos, se chegou a acordo casi ao 100% coas federacións de veciños, tanto con Castelao como con Teucro, non? Eu aquí só lles pediría unha reflexión. Vostedes
que nos exixen a nós que, digamos, non lle damos coñecimentos, non falamos co movimento asociativo, pois resulta que tuvemos que... A última reunión foi o venres da semana pasada, con Castelao e con Teucro. Tuvemos dúas reunións, unha mañá e outra a tarde, e tuvemos esta reunión con eles a semana pasada. E para as súas mocións preguntámoslle expresamente se algún grupo político se dirixira a eles, ou a Federación Teucro, ou a Federación Castelao, para consensuar, para falar desas tal. Nos dixeron textualmente que non, tanto Castelao como Teucro. Non sei a Federación Boavila. Si me constan whatsapps pedíndolle a algún veciño, mira, tienes alguna obrita por aí para poner nos presupuestos. Evidente, eso sí me consta, Quer dizer que hubo un movimento whatsappero para pedirlle a algún veciño, a ver, dame algo para poñer nos orzamentos. Eso sí, pero bueno, o que as reunións formais e tal, eles nos confirmaron que non creo que minta, non, porque é xente de ben, igual que todos nós, pero bueno. En todo caso, eso, digo que ampliamente participado, recolle as demandas sociais, ten esa dimensión inversora. Entón, digo eu, que o que lles... Por que se opoñen vostedes? Eu creo que é por unha cuestión, non sei, numérica, aritmética, non? Dice, temos 13, e como somos 13, os jodéis. Perdón, que non conste o de os fastidiais. Os fastidiais, vale. Entón, claro, a cuestión é ese número máxico, non? É dicir, que é co que xoga, non? Somos 13, e despois eso nos leva a que estén en contra destes orzamentos na súa globalidade, non? Entón, claro, o problema é que se necesitan mutuamente, porque, claro, se foran 11 xa non valía, se foran 12 tampouco, se necesitan entre sí e, por tanto, a única arma que teñen para estas batalliñas, por certo, é a do número 13, non? Porque non deixa de ser balas de fogueo en vez de artillería pesada, non? É dicir, realmente, pois, están utilizando balas de fogueo, pero, de todas maneiras, nesto é curioso eses idilios que hai, non? Incluso nos mentideiros de a quen se vota, a quen non se vota, en unha hipotética moción de censura, digamos, eses idilios mutuos entre forzas supostamente antagónicas, non? Quer decir que eso, bueno, en todo caso, teránllo que explicar vostedes aos cidadáns, non? De todas maneiras, non deixa de ser, digamos, ilustrativo que o Partido Popular, como dixo o señor alcalde, veña cunha cuestión de principios, Alicante, xoguetes, era onde era o IBI, non? O pobo este de Alicante, onde producen os xoguetes. Non sei se tiñan así, estaban ben empeñados no tema de IBI. Bien, a cuestión é que estaban empeñadísimos e querían, bueno, no, es que hai que bajar el IBI porque la presión fiscal, non sei que máis. Bueno, a presión fiscal é máis baixa das capitais de provincia, con diferencia. Pero vostedes estaban con esa teima. E, sin embargo, no orzamento alternativo, iso non ven por ningún lado. Non ven por ningún lado. Bueno, pois, valo vostedes. Outros queren que nos fagamos o traballo que lle corresponda á Xunta. E, mire, sinceramente, cada quen ten que exercer as súas propias competencias. Nós non vamos a ser sustitutivos ou unha administración que sustitúe a outra. Cada un ten que exercer as súas competencias e os cidadáns temos que presionar a que cada unha das administracións pois as leva a cabo. E iso é o que debemos de facer. Ben, tamén hai quen quere que nos fagamos o harakiri. Quere que fagamos un carril digno de un Grand Prix de GP1, non? É dicir, pola ciudade, para un carril Maserati, pois para que así poidan ir as ambulancias, poidan chegar a unha... Supostamente as ambulancias, despois irá todo o mundo, non? Entón, quere que nos fagamos o harakiri para eliminar, digamos, todos os medios que puxemos contra a violencia viaria, non? Incluso hai quen dice, bueno, e sinceramente, é o que máis agradezco, non me dejan negociar. Pois, sinceramente, non me dejan negociar con vosotros, porque sodes así unos independentistas, separatistas, non sei que máis. E comunistas, perdón, me faltaba tal, non somos xudeos. E trotskistas. Joder, non tantos epítetos que me confundides. Eso, rojos e separatistas, queda así máis tal, non? Ben, claro, pois evidentemente España, como decía
Eu ainda non, cando estudei non estudei a Constitución, estudei el fuero de los españoles e aquilo de los principios fundamentales del movimento, é o que estaba en dereito político daquela, non? E había unha cousa que xa viña, bueno, e viña tamén nos principios da Falanxe, que era España é unha unidade de destino en lo universal. Bueno, pois, eso, non lle deixan negociar con nós, porque España é unha unidade de destino. Entón, pois, bueno, tal. Ben, e que é o que pretenden que as súas enmendas, que xa fixo referencia o señor alcalde na súa intervención? A, consolidar ENCE. Porque, claro, saben que unha das exixencias da Xunta para que haxa plan, evidentemente, é poñer a ENCE aí. E lo saben. Vale. Entón, é unha das cuestións. Outra das cuestións é cargarse as festas, eventos culturais, deportivos, etc. Por qué? Porque, evidentemente, eso saben que se cargan boa parte do atractivo que ten a cidade, que eso significa apoio ao comercio e á hostelería, o orgullo cidadán de vivir nunha cidade que sempre aporta actividades, etc., que é un fervedeiro de actividades culturais e deportivas, etc., e, evidentemente, pois, se o queren cargar. Pero tamén se queren cargar a normalización da lingua. Tamén se queren cargar, e non me estendo, as cuestións relativas á accesibilidade que supón impedir que o modelo se desenvolva máis. Mire, por pretender impedir, pretenden hasta que non se fagan parques forestais cando hai un acordo cos comuneiros de Marcón, Tomece e a Canicouva para facer un parque forestal na Fracha. Hai un acordo os veciños de Siqueiro Salva para facer un parque forestal ali. Se fixo e ten que ser ampliado en Santa María de Xeve. En Verducido se fixo un do Concello e ten que ser ampliado, etc. Evidentemente, isto que queren é cargárselos porque, non debe ser unha demanda dos cidadáns para ustedes. Por impedir, pois hasta queren eso, que non se gaste, que non se repoñan nin os colectores. Porque en algunha enmenda nos deixaba, creo que eran 90 euros para a reposición de colectores. Entón, bueno, con eso nos daba para rodiñas de papeleiras, nin tan siquiera eso. Pero, bueno, en definitiva, que o que pretenden, no fondo, a min recórdame aquelo de cando foron as movilizacións contra a reforma urbana, que moitos de vostedes pois estaban en contra dela, e intentaron poñer paus nas rodas, intentaron remar contra Pontevedra, de vapulear o novo modelo e incluso de acudir aos tribunais con argumentos máis que peregrinos. E xa a última, ou, bueno, a que vou a mencionar, é esa enmenda que pretenden das bases de execución. Impedir transferencias. Vou poñer un exemplo. Onte mesmo fixen unha. Bueno, que conste que destas transferencias se dá conta a Comisión de Economía e despois ao Pleno. Onte fixen unha, para que lo sepan, 1.316 euros. As partidas que se moven hai que incrementar unha das partidas 16 euros, outra das partidas 500 e outra das partidas 800. Vale. O que vostedes pretenden é que estas cousas veñan ao Pleno. Non vai a ser que haxa demasiada axilidade. Pero, bueno, por exemplo, podíamos coller calquera das partidas como afectaría. Emerxencia social. Se acaba a partida de emerxencia social. Entón, claro, darlle axudas aos veciños ou ás persoas que están en risco de exclusión social ou que teñen un grave problema económico e que necesitan que os van a botar da súa vivenda, pois resulta que se lle dá axuda nos casos que ven na legalidade vixente, pois se lle dá axuda para pago de aluguer, ou para alimentos, ou para outras cousas. Non, o que propoñen vostedes é que espere, que non coma, que este aí tranquilito, e entón vamos tramitando unha modificación, bien a pleno, despois vai ao boletín, despois tal, e despois tramitamos o expediente e le damos a axuda para que tal. Nese momento está en la puta calle e non ten con que comer, etc. etc. Bueno, estou un pouco mal falado hoxe, señor alcalde. Discúlpeme, porque me embalo. Me pasa como la oposición cando se xuntan os tres. Me embalo. Pero, bueno, perdón. Bueno, mire, vou concluindo, porque senón me enrollo demasiado e tampouco é así para isto. Bueno,
En todo caso, mire, bótenlle valor, é dicir, era que non se supoña como na mili, bótenlle valor e presenten unha moción de censura, cambien o goberno, calquera un dos catro ten personal máis que válido para presentar esa moción de censura, porque nós, mire, imos seguir facendo o que viñamos facendo. É o que temos comprometido cos nosos electores, o vamos a seguir facendo. Así nos digan o que nos digan, non? Entonces, eu que lles pediría, como eu teño por aquí, a veces Mariano dice cousas interesantes. E teño por aquí unha, en expansión aparece. Tan malo é, perdón, isto eu falaría en castellano, perdón. Tan malo es no tener un gobierno como tener un gobierno al que no se le deja gobernar. Nadie debe de impedir la acción de gobierno. Mariano Rajoy. Vale. ¿Ves? Leva aplausos e tal. Mira. Sí. Era moi estudioso. Bien, eu o que lles pido é, mire, por amor a esta cidade, por amor a, digamos, a este concello e tal, déixense de poñer paus nas rodas, déixense de, digamos, facer maniobras dilatorias, etc. E o que decía o señor alcalde, cumplan o que dixeron na toma de posesión desta corporación, que iban a facilitar a acción de goberno. E, digamos, abandonen esa vía lúgubre da política que non leva a ningún lado, de curtas miras, de curto alcance, e creo que así podemos chegar a moitos entendimentos en beneficio da cidade. Creo que esta cidade o merece, creo que é bo para Pontevedra e, por tanto, eu solicito o voto favorable. Evidentemente, se poden, tal como dixo o señor alcalde, algunhas enmendas, pois se ven e se incluso se consideran positivas, pois se poden introducir e, por tanto, voten favorablemente a favor deste orzamento, porque, digo, é o mellor orzamento para Pontevedra. Moitas grazas, señor González Carballo. Señora... Gracias. Buenos días a todas y a todos. Tampoco nadie debería de impedir el trabajo de la oposición. El voto de Ciudadanos a este presupuesto no va a ser a favor. No podemos apoyar esta iniciativa del bloque nacionalista. Y no podemos hacerlo porque, como todos los años desde hace casi 20, se olvidan del futuro de los pontevedreses. ¿Cómo ayudamos a crear empleo con una partida de 30.000 euros en promoción económica? ¿Cómo lo hacemos si tardamos más de un año en dar una licencia de apertura? No tenemos terrenos para que se implanten empresas. Las tasas de agua y basura son desorbitadas para los despachos profesionales y el comercio. En definitiva, no contempla un plan económico y social que permita generar riqueza y bienestar en nuestra ciudad. Este presupuesto debería de ser para mejorar la vida de los ciudadanos de Pontevedra y no para hacer marketing de su no gestión. 900.000 euros del pensión se metieron en un cajón. 900.000. Y ahí siguen. Los presupuestos son una declaración de intenciones, pero no debemos olvidar que se nutren del dinero de los vecinos y que los recursos son limitados. Lo que debemos hacer con ellos es mejorar el bienestar de todas y todos sin discriminación alguna, y no solo de unos pocos. Este presupuesto no mejora el bienestar de los ciudadanos de Pontevedra. No dota de personal ni de medios a los servicios sociales para atender y proteger a las familias más desfavorecidas de Pontevedra en un momento como este. Y tampoco pretenden ayudar a recuperar la clase media trabajadora con proyectos económicos, urbanísticos y de transportes. Y sí convierten en instrumentos políticos partidas como la cultura, el deporte, las fiestas, normalización lingüística o publicidad. ¿Es este su modelo de ciudad? Me recuerda un poco a los senadores de la República Romana.
pan y circo. Ellos lo pagaban de su fortuna personal. En este caso, lo pagamos todos los vecinos. Señor alcalde, recordemos, ustedes nos presentaron un presupuesto. Se abrió un plazo y se presentaron una serie de enmiendas. Unas se aprobaron y otras no. ¿No le parece a usted que con la inclusión de enmiendas los presupuestos enmendados eran más equilibrados, más consensuados y por lo menos plurales? Ya vemos que no. Le voy a recordar las enmiendas de Ciudadanos. Subvenciones para apostar por autoempleo, para autónomos y emprendedores. Contratación de personal para servicios sociales, que por cierto los reclama el propio servicio. Cursos para los vecinos sobre extinción de incendios. Chalecos antibalas para las mujeres policías. Señor alcalde, ¿en qué atacan las enmiendas de Ciudadanos a su modelo de ciudad? Gracias. Moitas grazas, señora Rei Martínez. Señor Rei Núñez ten a palabra. Bo día. Para empezar, convén deixar claro que non é certo que as contas do Concello para o 2017, coas que a Xunta de Goberno reincide no pleno de hoxe, sexan fillas do diálogo e moito menos dun diálogo ata a extenuación. Neso discuto as afirmacións de González Carballo na súa intervención. A nós ofrecéusenos un menú de prato único nun encontro de pouco máis de media hora escasa. A parte contratante da primeira parte foi nel un disco rayado despachando cun adverbio de 3 letras cada unha das nosas propostas. E sempre era non, non e non. Debe ser que non compartimos diagnóstico e o caso é que tampouco non chegamos ao mesmo ou parecido tratamento. Omítese na receita do Goberno municipal un compromiso con aqueles que sofren unha situación de necesidade ou risco. Mentres padezamos unha situación que aboca a vivir na pobreza ou na exclusión o 23,91% dos veciños, o Concello, como casa pública máis próxima a todos, non pode mirar para outro lado. Procede xa que logo instaurar transitoriamente os anos que se faga preciso unha renda social municipal. Omítense igualmente no orzamento vellas carencias deste Concello, como a do transporte público, mesmo duplicando a partida do ano 2016, do ano en curso. O que se propón para o 2017 representa pasar da asombrosa cantidade d'1 € por habitante ao ano a non menos asombrosa de 2 € por habitante ao ano. E omítese no capítulo de investimentos, que suma 13 millóns de euros, o pequeno detalle de xuntar un anexo onde consten os proxectos e as partidas que estes van consumir. É unha práctica que lle deixa ao Goberno as mans libres para destinar os recursos o que lle dé a gana. É, por tanto, un xeito de exercer a política ben pouco transparente. Ante isto, e máis cousas do mesmo teor, Marea Pontevedra expresou o seu desacordo presentando unha emenda á totalidade que non prosperou e máis 9 emendas parciais que sempre bateron co voto contrario do bloque. Di pouco da súa predisposición ao acordo o feito de votaren en contra de absolutamente todas as emendas de todos os grupos. Se casi 22, entre elas as nosas de maior calado, lograron abrirse paso. O que logo se viu en días de idas, voltas e reviravoltas foi un goberno que se atrincheiraba en informes onde os técnicos, sometidos a gran presión, deixaron comprometer a súa neutralidade. Informes que tamén é certo contaron co terreo abonado de eivas formais nas que os emprazados a reparala seguiron teimando alén de toda a lóxica. En fin, penso que todo isto é produto dun goberno que está tardando en asumir que non goza de maioría. É ben claro que non se discute que en maio do ano pasado Pontevedra lle deu ao bloque un resultado moi bo, un resultado extraordinario, case de maioría absoluta, mas non de maioría absoluta. A xente optou por negarlles outra vez iso, ou se prefiren, púxolles o deber de dialogar. Desde aquel maio van alá 19 meses e, polo que parece, aínda non tiveron tempo de ver que non era tan gordo o peixe como dicían, e negáronse a falar
nada de nada con ninguén. Desde aquí emprazamos a cambiar de atitude. Non podo creer que non haxa ninguén no bloque disposto a dedicarlle 1 ou 2 minutos ao día a busca de entendementos. E o acordo, para que sexa san, implica cesións recíprocas. Iso é de primeiro curso de diálogo. Non é sen tempo, pero a ver se a cousa pode empezar a cambiar. A alcaldía ditou o luns este decreto que devolveu o orzamento á súa redacción primeira, convocando de xeito xurídicamente interpretable este partido de volta de hoxe mesmo. Entre os días 19, que foi o luns desta semana, 23, que hoxe, un tempo extra no que Marea Pontevedra seguiu apelando á necesidade de acordos que melloren as contas e, asemade, axuden a mellorar as cousas. É obriga de todos esnaquizarmos a lámina de xeo polar que nos afasta. E queremos ser os primeiros en intentalo, porque tamén vimos unha oportunidade nunhas liñas da xustificación da alcaldía, cando o alcalde asegura, e esperamos que non sexa só retórica, que está aberto á posibilidade de asumir emendas e propostas formuladas in voce. É unha porta que se abre e tamén unha proba a que o alcalde accede someterse. Por Marea Pontevedra, vou reiterar aquí as emendas e propostas a cuxa resposta imos condicionar o sentido do noso voto final no día de hoxe. Primeira, acepta o Goberno incorporar ao orzamento de 2017 a renda social municipal con 400.000 euros. Segunda, acepta destinar recursos á adhesión ao transporte metropolitano de Galicia con 205.000 euros. Terceira, acepta elaborar un estudio sobre as potencialidades da economía social no Concello con 7.500 euros. Cuarta, acepta impulsar o fomento da economía social con 39.000 euros. Quinta, acepta construir na parroquia de Lourizán un centro cívico co que se empece a saldar a débeda histórica con esa parroquia, dotado con 150.000 euros. E sexta, acepta completar a urbanización da Rúa Cruz Vermella dentro dos investimentos de accesibilidade urbana. Son 6 preguntas moi concretas e, insisto, do que agora aquí se nos responda vai depender o sentido do noso voto. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Rei. Señor Fernández González, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días a todos e a todas. Eu quería comenzar contestando algunhas cuestións que plantexou o propio señor alcalde na súa intervención, non? Cando falou de algunhas cosas como, por exemplo, os intentos de negociar. Non consta que tuvera moita vontade de negociar co Partido Socialista. Nos presentamos un documento, é certo que moi amplio, é certo que lle dixemos que iba máis aló do que era o propio orzamento, e tamén é certo que nos despacharon nunha reunión e media. Tamén lle dixemos que non tiñamos líneas vermellas, que estábamos dispostos a debatir e de negociar sobre todo, a quitar e a poñer según chegáramos a acordos, pero vostedes creo que xa tiñan unha folla de ruta moi clara naquele momento, non estaban dispostos a aceptar enmendas, nin siquiera as pequeniñas como vostede di. Por lo tanto, ese intento de negociar co Partido Socialista, dende logo, pola súa banda, señor alcalde, non existiu. Con respecto ás conspiracións, tendo en conta que hai en ese canal que se chama YouTube, hai unha páxina que ten 9 millóns de seguidores que creen que a reina de Inglaterra é un lagarto alienígena. Existe esa página. Non me extraña que vostede tamén crea nas conspiracións. Pero, eso eu non o podo evitar, non? Pero se lle digo que se olvide das conspiracións e que se centre no que se ten que centrar, que en gobernar. Mire, señor alcalde, o primeiro paso para a decadencia é a cegueira. A cegueira que lle impide ver a realidade e que acaba na soberbia. E iso parece que é o camiño que está escollendo vostede. Recurrindo tamén a Roma antigua, como recurriu a portavoz de Ciudadanos, cando os xerais chegaban victoriosos a Roma
decían que había sempre alguén, normalmente un escravo, que lle decía, que lle susurraba memento mori, lembre que é mortal, non? Por tanto, eu tamén lle quero recordar aquí eso, memento mori, señor alcalde. Falando xa do que vemos a falar aquí, cando as cousas empezan mal e o responsable non asume eso, as cousas suelen rematar mal. E isto é o que pasa con os plenos, tanto o do día 19 como este de aquí hoxe. Arrancou mal porque dende o minuto 1 vostede, señor alcalde, tivo moi claro que prefería chegar a unha cuestión de confianza antes que acordar unha soa emenda co Partido Socialista. A folla de ruta sempre foi aprobar os orzamentos nunha cuestión de confianza. Sempre. Vostede non tuvo outra folla de ruta, porque senón é inexplicable que de todas as enmendas presentadas polos partidos políticos, de todas, non se aceptara ni unha. Votaron en contra de todas. Por lo tanto, había unha clara visión de que había que chegar á moción de confianza. Ese era o seu camiño. Por lo tanto, está claro cal era a folla de ruta e, bueno, vostedes saberán hasta onde queren chegar. Estes orzamentos que nos traen hoxe aquí vulneran a legalidade, señor alcalde, pero non é que o diga o Partido Socialista, é que o di o Servicio de Intervención. Non cumpren coa normativa. Está no informe do Servicio de Intervención, páxina 13 do informe do Servicio de Intervención. Ata tal punto o fan, e isto xa é unha visión particular do Partido Socialista, que vulneran incluso principios constitucionais, como o principio o dereito á información. Porque vostede, señor alcalde, presenta aquí uns orzamentos o máis puro estilo Louzán, donde hai máis de 4 millóns de euros, de investimentos dos que se descoñece o destino. Pode vostede rirse e sorrirse, pero así, hai máis de 4 millóns de euros de investimentos dos que se descoñece o destino. Vostede fabrica unhas partidas xenéricas coa intención logo de mangonear, se me permite a expresión, según lle conveña despois. Pero a norma é clara. Os investimentos teñen que estar perfectamente identificados. E vostede está furtando o control e a fiscalización que lle corresponde ao Pleno na execución dese orzamento. E iso dinllo os propios funcionarios no seu informe. Teña vostede 8 liberados e 5 persoas contratadas de confianza máis un director xeral para facer un orzamento así. E o fío desto sorprende, incluso molesta, que durante estes días, dende o grupo de goberno, se acusara ao Partido Socialista, en xeral á oposición, de falta de rigor, de non saber facer as cousas, de casi analfabetismo presupuestario. Afirmacións realizadas, nalgún caso, con un tono que rozou o insulto. E faino quen ten un equipo económico para acompañar o presuposto e o proxecto de orzamentos, quen dispón de ferramentas informáticas, de documentación, que lle permite ir cadrando unha por unhas partidas, pero tamén o fai o que logo é incapaz de convocar debidamente os concelleiros, o que é incapaz de ter preparados os informes en tempo e forma, a disposición da corporación, malia contar con todos os recursos e medios humanos necesarios. É dicir, ao final, o chapuceiro acusa aos demais de chapuzas. Con respecto ao fondo do asunto, pois nada novo aportou a intervención do señor González Carballo, e máis, centrouse máis en descalificar as propostas que se fan dende o Partido Socialista, por exemplo, que en explicarnos o seu proxecto. Dedicoulle moito máis tempo a facerlle oposición á oposición que a realmente vendernos o seu proxecto. Porque, claro, decir, como se dixo, como resumen, que estos son uns magníficos orzamentos para Pontevedra, está ben, como eslogan publicitario, está ben, pero, a ver, non aportan moita cousa, porque, a ver, a pregunta, señor alcalde, non é se estos orzamentos son bons para Pontevedra. Home, me imagino que eso dase por descontado. Non me imagino eu a un goberno que está gobernando, facendo a propósito uns orzamentos malos para a cidade onde goberna. É dicir, a ver, que o goberno me diga que son uns orzamentos magníficos parece un asunto puramente retórico. A pregunta é se estes orzamentos son os mellores orzamentos posibles para a cidade.
E iso é o que cada vez se pregunta máis xente. E incluso se pregunta se vostede é capaz de xestionalos. Evidentemente, nós, humildemente, creemos que estos non son os mellores orzamentos posibles para Pontevedra. Por qué? Porque foron configurados depresa, correndo, facendo un curta e pega. E o que é peor, sen facer un diagnóstico da situación do Concello e as costas das necesidades dos cidadáns. Así, a bote pronto, cabría decir, primeiro, hai que descartar que estes orzamentos profundicen no contido social do Concello. Todo o contrario, vaise deslizando neles un tufo de beneficencia moi perigoso, que a nós non nos gusta. Un desapego das políticas sociais que durante moitos anos foron construíndose desde este Concello e que agora se van difuminando nunha rede cada vez menos pública. Como pode decirse que un orzamento que dedica máis de 200.000 euros a crear postos de directores xerais para un goberno que xa ten 8 liberados, porque non pode ter máis, os outros 4 xa están xubilados, e 5 persoas de confianza contratadas, mentras non hai unha partida específica para loitar contra a pobreza enerxética. Este é o concepto que ten vostede de bo orzamento. O seu concepto de bo orzamento é seguir pagándolle a unha empresa privada máis de 5 millóns de euros ao ano para abastecernos de auga, en lugar de intentar recuperar este servicio agora que se acaba o contrato. Por certo, tal e como figura no programa electoral do BNG, que xa podría a señora Pontón exixirlles a vostedes o cumprimento do seu programa en vez de estar exixíndolle a outros partidos políticos outras cousas. O seu concepto de bo orzamento é que haxa 98.000 euros para personal de prensa e protocolo e non haxa cartos para 2 traballadoras sociais cando o servicio está desbordado e está sendo demandado polo propio servicio a contratación de 2 traballadoras sociais. O seu concepto de bo orzamento é que haxa máis de 1,7 millóns de euros para festas e non teñamos unha partida específica para axuda a pago de alugueres a persoas con necesidades. O seu concepto de bo orzamento é gastarse máis de 1 millón de euros en publicidade e dedicar a increíble cifra de 36.000 euros para medidas de reactivación económica. O seu concepto de bo orzamento é pretender dedicar 2 millóns de euros a campos de fútbol cando aínda non foi capaz nin de licitar os prometidos no ano 16, cando hai, ademais, miles de veciños que aínda non dispoñen de saneamento no rural. O seu concepto de bo orzamento é crear partidas xenéricas para obras no casco urbano no rural sen especificar cales e cando se van a cometer. Máis de 4 millóns de euros así, sin destino específico. O venres, decía ben o señor González, reunixe con representantes veciñais para explicarlles a súa proposta. Estou seguro de que de isto non lles dixo nada. De isto que lle acabo de dicir eu, non lles dixo nada. Por eso sería bo que, ademais de debatir aquí, neste contexto que é un pouco ríxido a veces, debatíramos con eles, que nos pregunten, non só que estean sentados aí abaixo, senón que poidan interrumpir, preguntar, pedir aclaracións. Eu, señor alcalde, propóñolle a vostede, que debata comigo diante dos veciños sobre as súas propostas e as propostas do Partido Socialista e invito aos representantes veciñais que se animen a convocarnos a este tipo de debates para que eles poidan preguntar. Porque, miren, o problema xa non só é que o seu proxecto de orzamento non sexa o mellor, é que hai outro problema máis gordo, é que non o saben xestionar. Se algún veciño preguntase canto se leva executado dos investimentos prometidos no 2016, eso que decía o señor González Carballo de que temos no orzamento figura máis por habitante que en Vigo, non? Habría que contestarlle a esa pregunta de canto executamos dos investimentos que según os funcionarios municipais, non según o portavoz do Partido Socialista, só se executou dos investimentos un 44,44%. Un 44,44%. Menos da metade do prometido. Ese é o nivel de cumprimento dos orzamentos, porque o papel aguanta o todo, pero logo hai que cumprir. Un exemplo, repítome, a partida destinada a construir 2 campos de fútbol de erva sintética está intacta. Non foron quen nin de licitalos a longo de 12 meses.
Esa é a capacidade de xestión do goberno, 44,44%. Logo, vostedes poden poñer o que queiran, pero despois hai que executalo. Eso sí, tamén di o informe de intervención, porque hai que ser serios e hai que dicir toda a verdade, que hai partidas que non só se gastan, sino que hai que encher de novo. Por exemplo, a partida de publicidade. Esa, o autobombo, dáselles bastante mellor. Supoño que estas cousiñas o señor González non llas contou aos veciños. E como tampouco lle dixo que no informe de intervención di que non estaría mal que en vez de establecer partidas xenéricas houbera un pouquiño máis de concreción. En fin, eu non teño claro, ou si teño claro que este debate non vai a facer que vostedes cambien de opinión. Por eso insisto en que preferiría sentarme a debatir con vostede ante os cidadáns de xeito aberto, aceptando preguntas e contestándoas, porque o tema é suficientemente importante como para facelo así. E ademais hai outra cousa. A transparencia e a participación democrática hai que practicalas. O resto é chau-chau e, se me permite, incluso cobardía política. E en canto ao orzamento dictaminado favorablemente que vostede se nega a traer aquí a votar, decir que por parte do Partido Socialista se fixeron no seu momento unha serie de propostas razonables. Por certo, cando o señor González Carballo fai referencia ás vías sanitarias, engana, ou descoñece, ou fala dende a ignorancia, ou engana, porque a apertura dunha vía sanitaria para chegar a Montecelo libre de lombos leva engadido outro máis, con outros elementos reductores de velocidade. Que os hai? O único elemento reductor de velocidade do mundo non son os lombos. Hai outros. Existen outros que se practican en cidades como Ámsterdam, como Rotterdam e incluso como Donosti. E non fai falta que en todos os sitios haxa lombos. Terá que habelos donde os teña que haber. Pero aperturar unha vía sanitaria con elementos reductores de velocidade distintos aos lombos é posible. O que pasa é que vostedes non queren, e vostedes engañan a xente dicindo que o Partido Socialista o que quere é convertir isto nunha pista de Fórmula 1. E non é verdad. Non é verdad. Vostedes están enganando a xente. Pero, bueno, alá vostedes. En todo caso, as partidas e as propostas feitas polo Partido Socialista foron correxidas por indicación do Servicio de Intervención, polo que polas que a nos atinxe non hai ningún nada que poida impedir que se poidan votar. E en canto ao contido das enmendas, que supoño que o señor González en esa reunión cos veciños non lles contou, ou lles diría que son pura maldá, mellor que xudien eles comparando, que comparen, non? Entón, cantos veciños estarían en contra de cobrarlle unha taxa ás empresas de telefonía móvil, como propón o Partido Socialista, por ocupación do dominio público, e dedicar esa recaudación a incrementar a partida para mantemento nos colexios. Cantos veciños están en contra deso? Cantos veciños están en contra de que en vez de que un goberno con 8 liberados e 5 persoas de confianza lle pague a 4 directores xerais, en vez de dedicar esos cartos a mellorar as subvencións aos clubes deportivos ou crear unha liña de axudas para aquelas persoas e familias con escasos recursos que teñen que facer uso dos centros de día. Cantos estarían en contra deso? Cantos veciños estarán en contra de que dos 2 millóns para campos de fútbol deste ano, do ano que ven, 17, un millón deses dous se dedique a avanzar no saneamento do rural, tendo en conta que hai outros 2 millóns ou 1,8 millóns pendentes de gastar do ano 16. 1 millón para o saneamento do rural. 1 millón. Cantos veciños prefiren investir 500.000 euros na fracha en vez de utilizaros para poñer en marcha un plan de reactivación económica que axude un pouco a salir desta crise a miles de persoas que non teñen traballo en Pontevedra? Cantos veciños se oporían á elaboración dun plano estratégico para fixar a nosa folla de ruta para a próxima década? Esas son as preguntas que hai que facer. E que eu creo que cando se pretenden este tipo de cuestións e non se acepta ningunha destas, porque estas foron as emendas do Partido Socialista, estas que están vostedes escoitando aquí, solo dende a soberbia se pode entender que o BNG non aceptara ningunha das emendas. Remato. Se estivésemos en Cataluña, seguro que estes orzamentos serían apoiados pola extinta Converxencia e Unión.
Estou seguro. Estou seguro. Será porque vostede quere amarrar os votos que ten dos votantes do Partido Popular? Non o sei. Alá vostede. Pero, dende logo, estes orzamentos non se poden entender como os orzamentos dun partido que dice que quere defender a esquerda. Non se poden entender. Nós non temos moito máis que decir, solamente insistir en instar a retirada destes orzamentos non só por vulnerar a legalidade, sino porque non dan resposta ás necesidades dos veciños de Pontevedra. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fernández González. Señor Moreira, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Muy buenos días. Bien, nos trae usted aquí a debatir una parte de los presupuestos de la corporación, solo la parte que usted quiere. Usted no deja debatir el dictamen de la comisión. Usted ha intentado tramitar sus presupuestos, como no lo ha conseguido, pues yo me salto la ley y traigo directamente los presupuestos que a mí me dan la gana. Señor Fernández Lores, nosotros les hemos dejado gobernar. Le dije claramente que nos íbamos a abstener después de las elecciones de mayo, porque entendimos y seguimos entendiendo que tiene que gobernar la lista más votada. Y yo así he leído la lectura, así he leído los resultados electorales. Los vecinos de Pontevedra dijeron claramente que tenía que gobernar el BNG, pero con el control de la oposición. Usted lleva 17 años gobernando y nunca ha conseguido la mayoría absoluta. Pero eso no es culpa nuestra, no se enfade con nosotros. No salte la ley porque está enfadado con la ciudadanía de Pontevedra porque no le reconoce su gestión para dar una mayoría absoluta. Eso no es culpa del Partido Popular. Eso será algo habrá hecho mal usted para no merecer la mayoría absoluta. Y el pueblo, cuando vota, es muy sabio, señor Fernández Lores. Y le digo lo mismo, que lo digo ahora, que tiene que gobernar la lista más votada, y lo dije cuando ganaba el Partido Popular las elecciones. Lo que pasa es que usted cambia de criterio. Cuando el Partido Popular tenía 12 concejales, usted entendió que tenía que gobernar un partido como el suyo, que tenía 7 concejales. Ahora, que es al revés, usted cambia de discurso. Nosotros no cambiamos de discurso. Nosotros somos coherentes. Por otra parte, para que los que nos están escuchando nos entiendan, imagínese usted que el presidente Feijóo no tuviera mayoría absoluta, hay que tener mucha imaginación para eso, ¿no? Pero que, no teniendo mayoría absoluta, tratara de tramitar su presupuesto, llegar al Parlamento, la oposición, con toda la legitimidad, incorporar sus enmiendas y que el presidente Feijóo dijera: no me gustan esas enmiendas, no puedo aceptar las enmiendas de la oposición porque no me gustan. Así que yo me salto la normativa, me salto el Parlamento y aquí se debate lo que a mí me da la gana. ¿Usted qué diría si eso ocurriera? ¿Usted qué diría? Eso es lo que está haciendo usted. Se está saltando un dictamen y vetando a la oposición el derecho a votar las enmiendas. Aquí lo que hay que votar es un dictamen y no la voluntad del alcalde de Pontevedra. Y usted está buscando subterfugios, retorciendo la ley, mandando a hacer informes uno tras otro, convocando un pleno chapuceramente, como ocurrió el pasado lunes, que le obligó a usted a retirar el punto del orden del día porque se dio cuenta de que eso es una auténtica chapuza. Y yo creo que llevar 17 años de alcalde ya podía usted haber aprendido a convocar un pleno, porque los informes no se dan a cuentagotas cuando quedan menos de 24 horas hábiles para celebrar un pleno. Y aquí no hay ningún pacto, señor Fernández Lores, no hay ningún pacto de la oposición. Desde luego, si ha habido pacto, lo hemos disimulado muy mal, porque hasta hemos cogido partidas, dinero de las mismas partidas, pues qué mal lo hemos disimulado. Señor Fernández Lores, aquí lo que hay es un pacto de usted contra Pontevedra, porque aquí lo que hay que debatir son enmiendas que suponen 4 millones de euros en un presupuesto de 73 millones de euros. Se lo paso a números, a porcentaje. 5,65%. Y usted, por cambiarle el 5,65% menos el 6% del presupuesto, usted dice que le destrozamos el presupuesto. Menos un 6% y le destrozamos el presupuesto. Para rebatir eso, lo retuerce más y dice: no, es que yo realmente el gasto disponible que tengo son 15 millones, no son 73. Bueno, aún así, de 15 millones, decidir 4 es el 26%. Y los que están decidiendo esos 4 millones representan, se lo recuerdo, el 52% de esta corporación. Es decir, el 52% de los miembros de la corporación deciden cambiar el 26% del presupuesto. Y a usted eso le parece injusto y le parece que es destrozar el presupuesto. Hágaselo mirar, señor Fernández Lores, porque eso no es así. Cuénteselo a cualquiera porque es inexplicable que decir que más de la mitad de la gente
la mayoría de la corporación decida cambiar una cuarta parte del presupuesto, que eso sea destrozar e imponer un presupuesto. Usted no tiene cintura política. Nosotros sí que la hemos tenido. Hemos aceptado 22 enmiendas de 34. ¿Usted cuántas? 0. 0. Y dice usted que está extenuado. Desde luego no será por negociar con el Partido Popular. No sé lo que habrá hecho usted en China, igual está extenuado por eso, pero desde luego por negociar con el Partido Popular usted no puede estar extenuado porque ni se ha sentado con el Partido Popular. Es usted un mentiroso cuando dice que ha negociado hasta la sociedad. ¿Qué ha negociado usted? Dígame, el 23 de noviembre le mandé a usted una carta. Sigo esperando que me dé fecha y hora y lugar para sentarme con usted. Usted no ha negociado nada. Usted quiere imponer el presupuesto que a usted le da la gana. Y como nadie le hace caso, acude a doña Ana Pontón para decirle, por favor, habla con Marea, habla con el PSOE, que me apoyen el presupuesto. A eso usted ha llegado. Y usted le engaña a Ana Pontón, a la líder de su partido. Le engaña, no le dijo toda la verdad. Usted no le ha dicho que no ha negociado con el Partido Popular. No le ha dicho que se ha negado. Y encima la mete en un brete porque usted dice a Ana Pontón que apoya un presupuesto cuando Ana Pontón aboga porque se municipalicen todos los servicios privatizados y usted le está colando a ella que apoye un presupuesto en el que se privatiza, vamos, hasta la ayuda en el hogar, hasta quieren privatizar el mantenimiento de los colegios, usted lo privatiza todo. Es usted el gran privatizador de Pontevedra, señor Fernández Lores. El gran privatizador. Aquí, si las empresas privadas han tenido campo de mercado para acoger servicios públicos, es Pontevedra. Y sigue privatizando servicios. Hasta la ayuda en el hogar, un servicio tan sensible que debe ser prestado por la Administración, usted la privatiza a una gran multinacional, de esas que tanto usted critica. Señor Fernández Lores, usted, sin duda, está mostrando una debilidad absoluta y su capacidad de movilización es inversamente proporcional a su debilidad. Y usted sabe, como le he dicho, que las cosas no se hacen así. Además, ha convocado otro trastorno porque ha obligado a convocar otro pleno el día 23 de diciembre, molestar a los funcionarios, montar todo esto con todo el coste que supone, tener agentes de policía local aquí cuando la policía local no está precisamente sobrada hoy con la cantidad de tráfico y de asiáticos que van a venir hoy a Pontevedra para regular el tráfico, y usted los tiene aquí pues porque le decidió hacer un pleno. Esto es lo que está haciendo usted, señor Fernández Lores. Mire, les hemos presentado una serie de enmiendas y usted y su contable, ese del que dicen, el que decide, pues han empezado a solicitar informes express para emitir en horas, como si fueran máquinas de hacer churros, a sacar informes, a ver si le sale alguno que pueda poner pegas en alguna coma a las enmiendas del Partido Popular. Y hoy, sorprendentemente, aquí estamos debatiendo un tema en el que usted está tan seguro, pero los informes técnicos dicen que esta cuestión no está clara. Esta es la realidad. Y usted se está metiendo en un jaleo que no sé yo cómo va a acabar, pero allá usted, allá usted. Y, señor Fernández Lores, yo le pregunto, ¿usted no es capaz de aprobar unos presupuestos de forma normal? El año pasado usted se aprovechó de que una persona que llevaba meses esperando por una intervención quirúrgica se tuvo que operar en el Servicio Público de Salud porque no tiene la fortuna de tener un seguro médico privado, como otros. No tiene la fortuna, no. Y pues tuvo que ser operado. Y claro, y usted, que es médico, dice, la operación la lista de espera se la pueden cambiar cuando quieran. ¿Ves? Eso, usted sabrá cómo se mueve eso. Que yo sepa, la lista de espera se respeta. Y desde luego nosotros no tenemos conocimiento ni vamos a hacer ese tipo de subterfugios que usted conoce para mover listas de espera. Y tuvo la desfachatez, algo realmente lamentable, de aprobar un presupuesto aprovechándose de que faltaba un concejal porque estaba siendo operado quirúrgicamente, cosa que yo nunca he visto. Incluso en el Parlamento de Galicia, cuando ocurre una situación de esas, hay una cortesía política que hace que sin ninguna norma lo escriba, un miembro, un diputado del otro grupo, del grupo opuesto, se levanta para equilibrar la votación y que no haya un aprovechamiento de una situación ajena y una situación de fuerza mayor. Usted lo ha hecho. Este año trae esto a aprobar el presupuesto de una forma que aquí no hay precedentes. Y yo he preguntado por ahí, no hay precedentes de hacer semejante barrabasada. Entonces, aprenda usted algún día a aprobar un presupuesto de forma normal, señor Fernández Lores. Luego, se ha retorcido como gato panza arriba. Yo creo que no por las partidas económicas que proponemos en las enmiendas, porque creo que usted, en el fondo, yo creo que está convencido de que también es bueno que Pontevedra y los pontevedreses tengan derecho a tener un transporte público urbano. No creo que usted le niegue eso, máxime cuando usted quiere presumir de ciudad modelo de movilidad. Yo no creo que usted esté en contra de bajar los impuestos a los vecinos de Pontevedra.
Y no creo que usted esté en contra de que se regule la ciudad del futuro con un plan general de urbanismo. A usted lo que le ha fastidiado es que la oposición quiera controlar todos los tejemanejes que mueven desde el presupuesto con transferencias de forma opaca y que no pasan por el Pleno. Porque hasta ahora hace usted lo que le da la gana. Se salta las objeciones, los reparos de intervención. 285 reparos llegó a hacer en el año 2015, lo cual significa que cada día laborable que usted entró en el ayuntamiento desobedeció a los técnicos de intervención. Contrata a dedo. Mucho dinero, señor Fernández Lores. Sus presupuestos los ejecuta contratando a dedo por la puerta de atrás. Mire, el informe de intervención subraya, por un lado, que hay que destacar el alto volumen de gasto alcanzado en este ejercicio. Habla del 2015 vía contratos menores, toda vez que el importe total es casi el 25% del total de gastos comprometidos en los capítulos 2 y 6 del presupuesto. La cuarta parte del gasto a dedo. Esto es lo que ha hecho usted. La contratación menor se suele realizar mediante adjudicaciones directas o con concursos negociados sin publicidad para proyectos, obras o suministros de una cuantía limitada, lo que hace pensar al Partido Popular que aquí, sin duda, puede haber fraccionamientos de contratos. Y usted, y está reflejado en un informe de intervención sobre la liquidación, dice que los gastos realizados mediante esta modalidad de contratación suman prácticamente 10.920.000 euros, prácticamente 11 millones de euros en 2.892 expedientes, de los cuales 196 corresponden a obras por importe de 3,8 millones, otros 1.600 a servicios que suman 5,2 millones y los otros 1.096 restantes serían suministros por 1.833.000 euros. Esto es lo que hace usted y esto es lo que queremos controlar. No estamos prohibiendo que se hagan transferencias de crédito, estamos diciendo que vengan por el Pleno. Y usted luego habla de que, claro, me quieren hacer una moción de censura encubierta. Que actúa aquí de forma encubierta es usted, con toda esta contratación a dedo. Nosotros podemos hacer una moción de censura en cualquier momento del año, no hay nada que lo limite. Y si hay una moción de censura será de forma descubierta, no hay nada encubierto. Lo que pasa es que usted está solo. Y entre otros motivos, señor Fernández Lores, por eso modificamos esa base 13, porque usted ha perdido el control, porque usted ya se cree que el Ayuntamiento de Pontevedra es su casa y que aquí manda usted y hace lo que le da la gana. Señor Lores, está usted en minoría. Usted sueña con la mayoría, es verdad. Esos sueños son, a día de hoy por lo menos, y debería ir asumiéndolo. Yo creo que se haría un favor a usted y a todos nosotros. Mira, nosotros, como le dije antes, le ofrecimos negociar. Como le dije antes, le mandé una carta. Como le dije antes, usted ni me contestó. ¿A usted le canta escribir cartas a Feijóo, o no? Muchas cartitas le tienen enviado. Y le gusta que le conteste, ¿no? Pero no le gusta cuando se les escriben a usted. Usted no contesta las cartas. Hay que presentarle recursos administrativos. Usted una carta amigable, de cortesía, como le mandé yo, no la contesta. Y con una diferencia, que Feijóo tiene mayoría absoluta, pero aún así le contesta las cartas. Y usted se cree que estamos obligados a aprobar su presupuesto porque a usted le da la gana y lo trae aquí manu militari, porque le da la gana. Y esto, señor Fernández Lores, no es la República Popular de China. No copie esas cosas de China, hágame el favor. Estamos en España y aquí las cosas no funcionan así. El presupuesto que nos traen ustedes no lo vamos a apoyar, ya se lo dijimos, pero le voy a decir por qué. En primer lugar, porque no lo han defendido. Su contable, que dicen el que decide, se ha limitado a hablar de las enmiendas de la oposición. Yo non le he visto defender el presupuesto, máis allá de decir que son os mellores orzamentos para Pontevedra. Toma. Ocurrente, contundente, semejante sentencia para motivar un presupuesto de 73 millones. Y luego nos niega a votar las enmiendas, yo no lo entiendo. Luego presenta usted una memoria del presupuesto que creo que es una falta de respeto absoluta hacia todos los vecinos de Pontevedra, porque es vergonzoso lo que usted escribe aquí, cómo lo escribe. Yo no quiero ser mal pensado y voy a creer que usted ha firmado esto sin leerlo, porque vamos, no me puedo que usted de verdad se crea todo lo que firma aquí en la memoria del presupuesto. Cosas que desde luego escapan a la racionalidad. Ustedes hablan aquí, dice, somos a cidade que soubo domesticar a los automóviles. A los automóviles se domestican, no sabía yo. Luego dice de que estuvo consultando el presupuesto con el Consejo Económico y Social. No sé si aquí hay algún miembro del Consejo Económico y Social que se lo pueda rebatir. Eso es mentira.
Usted convocó un Consejo Económico y Social y no mandó el presupuesto. Se acordó luego allí hacer otro ya cuando le manda la documentación y siguen esperando por esa convocatoria. Usted es un farsante, señor Fernández Lores. Usted se ha saltado el CES. No le gusta el CES, porque no le gusta lo que tiene que escuchar allí. Por lo tanto, se lo salta. Pero lo más sangrante es que luego venga aquí al presupuesto y diga que sí ha escuchado al CES. Luego menciona cosas y oculta otras. Dice que, cuando habla del servicio de axuda no fogar, dice, antes dedicábamos 854.000 euros e agora prevemos dedicar 1.200.000 euros, cun incremento de case o 50%. Claro, lo que usted no dice es que el incremento son 400.000 euros que le va a dar la Xunta a mayores, y usted no lo dice. Sí, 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 claro, es que usted no lee lo que firma y luego pasan estas cosas. Luego habla de que van a destinar 3 millones de euros para accesibilidad, melloras de accesibilidad rural. Y yo le pregunto, ¿y cuáles? Se lo pregunto yo, se lo pregunta intervención, que usted no detalla qué obras va a hacer. ¿Por qué? Porque así, con las bases de ejecución que tiene, luego lo destina a lo que usted le da la gana y aquí no se entera a nadie. Luego en la liquidación el año siguiente, pero ya ha pasado el presupuesto. Por lo tanto, señor Fernández Lores, por eso la base 13, por eso nuestras enmiendas y por eso usted quiere imponer su voluntad, no el dictamen de la comisión, sino su voluntad. Mire, le voy a leer lo que dijo aquí su concejal de Hacienda el año pasado, el 7 de diciembre del año 2015. Precisamente en un pleno de presupuestos, hace poco más de un año. Y dice, leo literalmente, textualmente, como pode apreciarse, hai un ambicioso plan de investimentos que son auténticos xeradores de emprego e que, tal como expusemos na comisión do 27 de novembro, se desglosan do seguinte xeito. Rede de sumidoiros, 2.400.000 euros, fundamentalmente destinados á rede de saneamento da carretera en Ourense e Mourente, que foi acordado de maneira unánime por esta corporación, e tamén a rede de sumidoiro de Río dos Gafos, que recentemente a Xunta desistiu do proxecto que tiña comprometido. Así tamén se recolle un forte investimento para infraestructuras deportivas, en concreto 2 millóns de euros que serían os campos de fútbol de erva sintética de Xunqueira 1, Campañó, Cerponzón, Salcedo, Sebe e Ponte Sampaio. Dígame onde están, que yo non los veo. Así como o inicio dos trámites dun novo pabillón e o arranxo dos pabillóns existentes. Outros capítulos de investimento importantes sería o destinado a mobilidade e accesibilidade no rural, en concreto 1.400.000 euros. Ben, anunciou 2.400.000 euros en alcantarillado. Sabe quanto gastou? De 2.400.000 euros que prometieron aquí para alcantarillado, 17.790. El 0,74%. Eso no lo cuenta aquí. Y hoy nos vienen a vender proyectos impresionantes para el año que viene, y el año que viene nos encontraremos con un resultado parecido. Y, por tanto, la realidad al final es que, si miramos el dinero, ustedes son los reyes del tocomocho. Este año dedican 525.000. De 2.400.000 del año pasado, este año 525.000. 400.000 que espera recibir de la Diputación, veremos si se los da, y 125.000 que pone el Concello. Es decir, del año pasado que ponían 2.400.000, este año ponen 125.000. ¿Y los otros 2.250.000 que era para alcantarillado, dónde están? Los han escamoteado. Instalaciones deportivas. Prometían el año pasado 1.700.000 euros. Eran los mejores orzamentos para Pontevedra. ¿Sabe cuánto llevan gastados? Esto no se lo cuentan a usted, ¿no? 1.700.000 presupuestados, llevan gastados 24.018,50. El 1,41... No se ría. Léase la ejecución de presupuesto. Léase la ejecución de presupuesto. 1,41%. Este año promete 300.000 euros. Y digo yo, de 1.700.000 que iba a gastar el año pasado, que no gastó, ahora propone solo 300.000, yo digo yo, ¿y el 1,5 millón que falta dónde está? Escamoteado. Accesibilidad en lo rural. Prometían 1 millón, estaba en el presupuesto, 1.400.000 euros. ¿Sabe cuánto llevan gastados? Esto el contable no se lo cuenta, ¿no? 287.000 euros. 287.000 euros. El 19,41%. ¿Está en la liquidación? ¿Está en la liquidación? Si no saben verlo, no es mi responsabilidad. Todo esto que ustedes, su delegado de Facenda nos contó el año pasado, señor Fernández Lores, es un cuento chino. Un cuento chino. No han ejecutado nada. Y con este presupuesto continúan con el cuento.
intervención le vuelve a decir que para cada inversión que usted comprometa, tiene que especificar el código de identificación, la denominación del proyecto, cuándo se va a empezar y cuándo se prevé terminar la obra, qué importe va a haber en cada año y el tipo de financiación. Ustedes no codifican ningún proyecto de gasto, ponen créditos bajo una denominación genérica, cuanto más amplia y ambigua, mejor, porque así le da luego oportunidad para hacer a usted lo que le dé la gana, sin pasar por el Pleno, por eso no quiere modificar la base de ejecución que nosotros pedimos, y sin que se aporten los correspondientes anteproyectos o memorias valoradas. No se moleste conmigo, que esto no lo digo yo, esto lo dicen los técnicos del ayuntamiento. Y ahora pone instalaciones deportivas, y yo me pregunto, ¿cuáles son? Dice en la memoria, instalaciones deportivas como campos de herba sintética en diversas parroquias. ¿Cuáles? ¿Cuáles? El año pasado prometieron el de Salcedo, yo no lo veo. El de Seve, yo no lo veo. El de Cerponce, yo no lo veo. El de Campañón, yo no lo veo. Fue todo un cuento chino, señor Fernández Lores. Ahora habla de que promete melloras de accesibilidad urbana. ¿Cuáles son? Díganlo. Lombos, farolas, plantas, aceras, defínalo. Pero no lo define. Dice, memorias de accesibilidad rural, se lo dije hace un momento. No dice cuáles son. Alumeado público, urbano. ¿En qué calles? Díganos por lo menos en qué calles, en qué zona. Ya le pido algo de concreción, no mucha. No dice nada. ¿Para qué? Para hacer lo que le dé la gana a usted. Obras en el rural, alumeado público. ¿En qué sitios? Por cierto, este año, como le dije, tenía también 300.000 euros, de los cuales lleva gastados 0 euros para alumeado público en el rural. Y le dice intervención que conviene tramitar los proyectos para conseguir alcanzar la fase de obligación reconocida antes de que finalice el año. Para lo cual, y esto es lógico, sería fundamental tener previamente diseñadas las actuaciones a llevar a cabo y que serían debidamente recogidas en el anexo de inversiones. Lo normal, lo que hace cualquiera, cuando tiene pensado gastar algo, cualquier administración, cualquier empresa, hace un presupuesto y una previsión. Usted no. Esto es un copia y pega de cada año. Esto es la falta de respeto que usted tiene a los pontevedreses, que ni se molesta en pararse a hacer el mejor presupuesto para Pontevedra. Consecuencia de todo esto, señor Fernández Lores, se lo dice intervención, las obligaciones reconocidas a día de hoy en inversiones alcanzan el 44,44% de los créditos consignados. Es decir, ha gastado usted menos del 50% de lo que había prometido aquí en un pleno el año pasado. Anuncian inversiones, pero no tienen planificación, pasa el año, queda el dinero sin gastar. Pues yo le digo, pues si queda sin gastar, no lo recauden. Por eso le decimos, bajen los impuestos. ¿No estaba mejor ese dinero en el bolsillo de los ciudadanos que en las cuentas del ayuntamiento que usted no lo va a gastar? No es lógico eso. Por eso le pedimos que bajen el impuesto. Luego, en gasto corriente, hay partidas que al final de la previsión inicial siempre se incrementan. Y particularmente gastos de publicidad. No lo digo yo, lo dice intervención. En becas de formación, y esto es un fraude evidente de lo que usted hace con el presupuesto, se comprometieron aquí 200.000 euros y de repente dieron de baja 176.000 euros, que sobraron 23.000. Y ya 23.000 es una risa. ¿Y de 23.000 cuántos gastaron? 0. 0 euros. Esto es un fraude. Este es el interés por el empleo que tiene usted, señor alcalde de Pontevedra, y cómo trata las partidas que, en cierto modo, fueron consensuadas o habladas con otros grupos. De ahí nuestra enmienda a las bases de ejecución, porque lo que queremos es favorecer a los pontevedreses y que el señor Fernández Lores no haga y deshaga a su antojo sin pasar por el Pleno, porque, entre otras cosas, usted, se lo recuerdo, no tiene mayoría absoluta. Otro detalle. Que lo digas tú. El que más sabe. Eso que lo digas tú. Hai un viño aún, o que interese o viño, señor Mosquera. Yo no puse el pleno hoy, señor Mosquera. El pleno este tenía que ser el lunes. Entonces, no me venga con el vino, que el vino no va conmigo. Vale. 50.000 euros para obras en centros escolares, señor Fernández Lores, es reírse de los pontevedreses, porque destina usted más dinero a la construcción de nichos para poner cenizas. 80.000 euros. Eso es lo que le interesa a usted, los colegios públicos y los centros escolares. Nosotros, en todo caso, seguimos teniendo la mano tendida a llegar a un acuerdo. Le hicimos 3 propuestas. Bajar impuestos, poner transporte colectivo urbano, público,
para los vecinos de Pontevedra. Esa es la forma de sacar los vehículos de la ciudad. Como dice usted, de domesticar os coches. Non sei se pon unha corda ou non para domesticalos, pero esa es la forma de quitar los coches de la ciudad. Transporte público urbano. Y que muchas personas que están aquí y que los niños de Pontevedra pueden moverse por transporte público urbano. Usted dijo en una intervención, en una entrevista, claro, que nós non queremos que nos maten os nenos cando van pola calle. E usted cree que alguén quere que maten a los nenos? Alguén lo quiere. Y digo yo, ¿y usted no quiere para esos niños que haya transporte público, que puedan ir en un transporte público? Eso no lo quiere. Pues lo estamos ofreciendo. Entonces le digo, o plan general, o transporte público urbano, o bajar impuestos, porque el año pasado nos mantuvieron ustedes una subida de impuestos mandando una cartita sin que nadie se enterara al Ministerio y no se pudo bajar el IBI. Es momento de bajar el IBI, hay margen para hacerlo. Las cuentas así lo reflejan y, por lo tanto, señor Fernández Lores, yo lo que le pido en primer lugar, que reconsidere lo que ha hecho hoy. No se puede debatir un presupuesto sin debatir el dictamen de la Comisión, es decir, no se puede negar debatir las enmiendas de la oposición, pero sí que entra en el debate, hemos entrado en el debate y, por lo tanto, nosotros anunciamos nuestro voto en contra y seguimos tendiéndole la mano. La carta aquella que le mandé hoy hace un mes, sigue vigente y puede usted reflexionar y poder llegar a un acuerdo con el Partido Popular. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Señora Cañizares, dígame usted que estuve onte en Lourizán inaugurando unha obra de 1 kilómetro donde se poñía iluminación, accesibilidade e todo. Estuve ali, de verdad. Bueno, porque a mañán estuve en José Millán e máis diante do hospital tamén facendo unha obra, porque a mí xa me quedou a dúda se facemos algo ou vivo non sei en donde. Dígame, por favor, porque a intervención do señor Moreira casi me fai dudar de que existo. Dígame que estuven ali, por favor, porque a obra de José Millán e máis a do hospital creo que saleu na prensa, eu non lín a prensa hoxe, pero igual saleu. A de Lourizán non, porque mayoritariamente as obras do rural nunca salen na prensa, non? Non facemos nada no rural, solo 300.000 euros se gastaron ali, non? E nunca... Entón, eu agradecerille, porque usted sei que estuvo ali, dígame que estuven ali, porque o señor Moreira me fai dudar da miña existencia, sabe o que lle digo? Por favor. Señor González Carballo, ten a palabra. Isto non há lugar a debate, porque non é debate, sí, exactamente, os portugueses chaman unha brincadeira, é unha brincadeira que, hombre, algún dereito como alcalde terei para facer algunha brincadeira. Ben. Señor González Carballo, ten a palabra. Moitas gracias. Eu tamén considero este humilde contable que, claro, non debemos de ter reunións co Partido Popular ou non foron da suficiente enjundia o representante que había do BNG, este triste que aparecía no cómic como un triste contable e tal, que supoño que o copiaría de aí porque a usted non sei se lle ocurriría, pero bueno, viña aí no cómic. Bien, e en todo caso a mí me extraña, eu entendo a súa frustración porque o relegaron casi ao último posto nas listas do Partido Popular para as autonómicas. Entendo a súa frustración e lle colocaran diante outras persoas que non tiñan, non sei agora, non tiñan moi bo feeling. Pero bueno, o que me extraña é que estando ali non saiba que o presidente ten a competencia de disolver o Parlamento. Claro, o alcalde a única opción que ten é o da cuestión de confianza. Artículo 197 bis, da Lei Orgánica de Réximen Electoral. Vale? Entón, claro, é dicir, son diferentes. Se lo dice este humilde contable. Bien. E despois, claro, nos ven con unas historietas que si la liquidación, eu non sei por que non se rementou incluso máis, non? A cando entrou vostede aquí, non? Ou antes incluso, non? De que lo que pasaba, non? Bueno, os pisos da ferrería, tamén podo falar hasta dos pisos da ferrería, non? Porque, vista a cuestión, eso, non? Entón, claro, que dicir, do que o orzamento intentou pasar sin pena nin gloria polo tema, non? E quero lle recordar que
en materia de gasto social, primeiro, usted deberá de saber que a Xunta, tal como poñen os informes e figura no expediente, solo nos transfire 9,7 euros hora para a dependencia que é da súa competencia. É que o custo é moi superior a eso. Son 15, pasa de 15 euros. E aínda que lle sumemos o 1,4 euros que dice o informe do servicio, ten que poñer o Concello sin ser da súa competencia. O mismo que os colexios. Acordoulle agora cando aí co compañeiro Tino non sei cantos anos leva esa partida con 50.000 euros. Todos os anos, que eu sepa, a de obras en centros escolares. Outra cousa é de mantenimento. Pero que se vai, por certo, suplementando todos os anos. Pero esa de investimento se ten por unha cuestión puntual, por si non entra en mantenimento. De feito, si incrementamos no orzamento os gastos de mantenimento en centros escolares, neste orzamento. Pero, bueno, vostede parece que non se quere enterar, non? Entón, eso, parece que esa negociación, que curiosamente, nesa negociación, vostede, eu son moi discreto e non me gusta falar do que sucede ali, pero quero lle recordar que o que pediu era que fora o transporte metropolitano. Non falou do transporte urbano. Home, eu... Bueno, vale, digo que non ten ningún sentido, pero, bueno, eu, polo menos, salín con ese convencimento e se lle solventou a súa petición. Pero, bueno, en todo caso, vostedes queren eso, intentar enturbiar todo isto, tal. Home, eu non sei, o señor Aval quedou ben da operación, verdad? Que foi o ano pasado. Quedaría ben, supoño, porque, como xa saliu o tema, pois supoño que xa quedou moi ben, non? Ben, pero, bueno, o único que queren é única e exclusivamente afear e que salgan así os orzamentos con esa posición. Mire, falando en tal, mira, vamos a pasar xa a cuestións xa máis concretas, porque creo que teño que recoñecer que dos catro que interviron, a única posición que dixo, mira, eu quero se se aceptan ou non estas enmendas, se ustedes que opinan, díganmelo, bueno, pois, efectivamente, vou a entrar neso, non? Entonces, non hai, é dicir, se acepta a emenda estudio sobre economía social por un importe de 7.500 euros, detraíndo das partidas que poñen na propia emenda. Fomento da economía social tamén por un importe de 39.300 euros, sí, tamén detraendo das mesmas partidas. Centro Cívico-Cultural de Lourizán por un importe de 150.000 euros, sí, detraendo da partida que indica tamén, digamos, a propia emenda. Con relación a completar a urbanización da Rúa Cruz Vermella non hai ningún problema, tal como situou vostede, que vaya incluída dentro da accesibilidade urbana. Por tanto, digamos, estaría incluída, pero dentro da partida xenérica esa de accesibilidade urbana. E tanto o tema da renda social e o transporte, pois, digamos, o firme compromiso de que na primeira modificación de crédito que se faga unha vez incorporados os remanentes se incluan esas dúas partidas polo importe que cita, 205.000 euros transporte metropolitano e 400.000 euros renda social. Por tanto, sí, sería, digamos, con esa variante final que lle digo, e o resto, pois, totalmente de acordo, non? E, en todo caso, eu creo que todos debíamos de camiñar nesa dirección, porque, si é posible, e todos coincidimos. Eu, en todo caso, Tino, perdona, así en familiaridade, mira, a mí recórdame aquela canción do Cuco de Velle, o paraguas do Xosé, non? É dicir, a canción esa, pois máis ou menos, o paraguas do PP é un paraguas moi malo. E cando choven 4 gotas, se le humedece el palo. Bueno, pois creo que debía de ter conta desa canción, porque non sei por que estes días me veu moita cabeza esa, non, o paraguas do PP. É un paraguas moi malo. Entón, creo que debía tal porque
creo que os seus propios electores quedarían máis centrados. Non? E nada máis, señor alcalde, me reservo para outra intervención. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor, a intervención, eu teño... señora Rey, quere a palabra? No, pregunto. No. Señor Rey, ten a palabra. Bueno, eu creo que debíamos facer todos un certo esforzo de contención para evitar as chapas kilométricas, non, que soltamos aquí pleno tras pleno. Se quedara como é algo que non facemos motu propio, pois habería que pensar en que o regulamento orgánico do pleno limite máis as intervencións, porque o tema estaba bastante debatido e estamos prolongando demais, eu creo. Todo repetindo constantemente argumentos. Pola nosa parte, esperamos que esta nova atitude do bloque, descoñecida ata agora, sirva para acordarnos cousas en beneficio das maiorías, singularmente nos campos en que dúas forzas progresistas poden e deben atopar coincidencias. Teño que dicir que acollo con satisfacción os compromisos que acaba de asumir no pleno o señor portavoz do Grupo de Goberno, que, por outro lado, debe ser unha satisfacción similar a que sentirán os pontevedreses os que van dirixidos sinais como o que se acaba de emitir aquí, de que se vai instaurar unha renda social, de que se vai fomentar o cooperativismo no Concello, de que se vai empezar a tomar en serio o transporte ou que en Lourizán van deixar de estar fora da rede de centros cívicos deste Concello. É unha noticia feliz. Esta virada en clave de xustiza social a prol da igualdade de oportunidades e por obra e graza a Marea, máis tamén porque o Bloque volveu os ollos ao seu programa marco. A nos parécenos que ese programa debería ser un bo lugar para buscar e atoparmos puntos de encontro en políticas progresistas que redunden en beneficio das maiorías e tendemos a man. Finalmente, quero que conste tamén o noso agradecemento e comprensión aos veciños que están asistindo con suma paciencia a este pleno e quero finalmente despexar dúbidas a respecto de cousas que se comentaron estes últimos días. Isto non vai dun intercambio de cromos. O noso único interese e compromiso é con Pontevedra e coa xente de Pontevedra. Esperamos que esa xente saiba comprender que poidamos, a través da nosa abstención hoxe aquí, dar paso ou un orzamento que garanta a estabilidade do Concello de Pontevedra e que impida que durante probablemente 2 meses ou mesmo máis que 2 meses vivísemos nunha situación absolutamente diabólica na que calquera saída que se atopase ia ser ou mala ou moi mala. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rey. Señor Fernández González, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois acoñéndome o que dixo o señor Rey, vou intentar tamén ser moi breve porque evidentemente está todo dito. En todo caso, congratúlome de que as familias se vayan xuntando de novo e que xa se leven vostedes mellor e que encontren puntos de encontro e que lleguen vostedes a ter un goberno de coalición estable donde poidan traballar a gusto tanto vostedes como
os compañeiros da Marea, supoño de cara a unha futura confluencia nas próximas eleccións. Eu, señor alcalde, o que lle recoñezo a vostede, e sabe que eu digo a máis con moito cariño, é a capacidade... Unha locura, unha locura. Porque eu teño personalmente, e vostede o sabe, ou debería sabelo, é que ten vostede unha enorme capacidade para contar chistes ou para facer cosas graciosas. Seguro, eu teño pasado momentos moi divertidos con vostede, momentos distendidos con vostede, pero hoxe aquí é que non se trata de facer rir os que están presentes. Eso para a vostede non lle costa moito traballo, sálelle de natural, non? Entón, bueno, pero isto é unha cousa bastante máis seria, non? De aprobarse este orzamento, como parece que se vai a aprobar, nos insistimos na intervención que tivemos, este vai a ser o orzamento dos directores xerais, non das traballadoras sociais. Vai a ser o orzamento dos campos de fútbol fantasma, do saneamento inexistente, da falta de sensibilidade social. Vai a ser o orzamento do dispendio en publicidade. En definitiva, vai ser o orzamento da soberbia da cegueira política e da falta de transparencia. Nós xa explicamos, xa os veciños saben agora cales son as propostas que fixo o Partido Socialista e cales son as propostas que son rechazadas polo BNG. Para terminar, querido Raimundo, me permites tamén que te tutee, non? Cando falas desa canción que eu he de recoñecer que non coñezo moi a fondo, a canción da Paraguas, olvidaste de que cando se aprobaron as dedicacións exclusivas que ti tes, aprobachelas co PP. Bueno, ti xa non a tes porque xa eres un prejubilado, pero aprobache esas dedicacións exclusivas baixo o paraguas do PP. E non che saliu ningún sarpullido, nin ninguna alergia, nin nada, non? Eu non as votei. Ti sí, entón, aplícache o conto, entendes? Non fales de cousas... Sabes que isto dos boomerangs funciona así dun xeito moi especial, non? En todo caso, nós insistimos. Por certo, que nós si presentamos 2 enmendas por rexistro para tratar neste pleno. Non as especificamos aquí, unha referente ás vías sanitarias e outra referente a un plan de reactivación económica. Están presentadas por rexistro, entendo que vos non as admitides. Non temos a suerte dos vosos excompañeiros e futuros compañeiros de novo da Marea. Bueno, nada máis. Reiteramos o noso voto en contra e esperamos que este espírito navideño de concordia que se está vendo aquí siga avanzando e profundizándose. Eu é que neste espírito navideño e de amor inmenso, se eu digo algo, o mellor falle gracia, quer dizer, que vostede que ven de ser o concejal de deportes nos dé clase de xestión, home, como que, eu non sei, a alguén lle pode facer gracia, a outros non. Entón, claro, mellor deixamos a tuna pasar, non? E dos gastos de publicidade, cando non conseguimos que nin sequera un medio de comunicación fora a Lourizán a comunicarlle aos pontevedreses que fixemos ali unha carretera, tampouco debe ser que non gastamos moito, sabe o que le digo? Entón, home, a cuberta do pabellón está posta, as piscinas de Campolongo, desgraciadamente, ainda están sin adxudicar. Entón, a veces é mellor estar caladiño. Eu tomo como unha brincadeira todo isto. En Navidad, alegría, tiruriru. Pero tamén tiña ganas de facer esta broma pequeniña. Señor Moreira, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Bien, de Lourizán te puedo decirle que xa iba sendo hora de pensar na Carballera Lourizán. Mira que leva vostede 17 anos. Era que antes fixemos o regueiriño, señor. Antes o regueiriño. E antes, e o roso, me entende? Entón, claro, o que pasa é que usted non vai moito por ali, non se entera. A ver, que temos un viño, me apure. Que claro, que hai uns anos empezamos nós a recorrer ao Parque Lourizán, descubriron que existía Lourizán, descubrían que hai carreteras que non pisaran, e, home, tamén, sin 17 anos, non botan unha pinga de asfalto en Lourizán, creo que pouco habería que decir vostede. En todo caso, señor alcalde, desexolle unha feliz Navidad, moi bon Nadal, que lle traigan moitas cosas aos Reis Magos. E, desde logo, o que está claro é que aquí non había pacto do PP con outros partidos. Fíjese, tanto falar de pactos, ao final o pacto era a Marea co BNG. E o que está claro que
o alcalde de Santiago é o que manda e decide os orzamentos aos veciños de Pontevedra. A partir de agora, os veciños de Pontevedra están gobernados polo alcalde de Marea Podemos de Santiago de Compostela. Iso que está pasando. Polo tanto, supoño que a partir de agora os veciños, cando teñamos un problema co lixo, en vez de mandarnos chamar a Cespa, teremos que chamar a Santiago. Supoño que é o que vai vir. Polo tanto, en todo caso, este pleno, señor Fernández Lores, sigue sendo de forma irregularmente celebrado, porque tiña que votarse un ditamen dunha comisión. Nada máis pola nosa banda, pois felicítole por ter chegado a un consenso, non mandado por ustedes, sino que ordenado de Santiago, e isto que reflexa que vostede cada vez pinta menos na política municipal. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Moreira. Eu tamén me felicito porque chegáramos a un acordo, pero non en beneficio de ninguén máis que de todos os veciños e veciñas do Concello de Pontevedra. E, polo tanto, agradezo tamén expresamente o comportamento de Marea Pontevedra. Señor González Carballo, ten a palabra. Moi breve. Unha, para decirlle ao compañeiro Tino que tamén o mesmo lle desexamos a familia socialista que se vai incorporando a este camiño. En todo caso, grazas ao Grupo de Marea Pontevedra por permitir que saia adiante este orzamento e, por último, desexarlle a todos unhas boas festas e que poidamos comer o turrón e antes dos Reis, ainda hai o fin de ano e San Manuel e todo isto, e entonces que celebremos todos en amor e armonía estas fiestas. O señor secretario quere facer unha aclaración. Unha aclaración de alguna manifestación de... Non, pois... Eu non quero intervir agora antes da votación e outra despois. Adiante, señor secretario. A da votación é para deixar claros coles son os termos da votación. Polo tanto, eu entendo que as emendas que presentou o Partido Socialista non se admiten in voce. As emendas que se presentan polo Grupo Municipal de Marea Pontevedra admítese en voce. Entendo, querría saber, e supoño que a intervención pode informar de que se estas emendas supoñen unha ratificación das previamente presentadas e ten algunha taxa de ilegalidade para ver se se poden admitir ou non. A ver, entendo que se admiten as emendas 2, 3 e 7, non? De Marea. As últimas emendas de Marea estaban informadas no informe da 7 de decembro de intervención e non tiña ningún problema. Entón, referéndose a esas 3, pois non habería problemas. Pois queda perfectamente. Señor Rei, ten a palabra, que creo que quería comentar algo, non? Señor Rei. Curioso que se nos reproche intentar chegar a entendementos cando desde o primeiro momento estábamos abertos a iso e asistimos con certo asombro a sucesivos encontros do Partido Popular co Bloque Nacionalista Galego para aprobaren conxuntamente estas contas. E mesmo a vontade de aprobar estas contas tamén a manifestou o señor Moreira agora e nos días previos, dicindo que con que lle aprobasen unha única das 3 emendas que presentaba, eles non só se ian abster, senón que ian votar a favor disto. En todo caso, a vía de mellora dos orzamentos no paso pola Comisión era boa, nunha situación de ausencia de diálogo ou soberbia do Grupo de Goberno, pero esa vía quedou cegada polos propios erros durante ese proceso dunha parte da oposición. Digo unha parte da oposición porque as emendas de Marea Pontevedra e tamén as que presentou Ciudadanos, por certo, en ningún momento recibiron observacións invalidantes dos servizos técnicos. É bo que se saiba que ese orzamento emendado incluíse só as emendas nosas e da señora Rei, probablemente nada impediría que ese orzamento fose o que se votase hoxe neste pleno. En todo caso, non nos parece para nada aconsellable entrar nun pouco estimulante tempo
morto dunha cuestión de confianza, un tempo que podería durar meses cun ruído insoportable e no que calquera das decisións que pudésemos tomar era mala ou moi mala, insisto. E, finalmente, quería recoñecer o agradecemento e comprensión e apoio en todo este tempo desde o minuto 1 de Luís Villares, que respetou a autonomía de Marea Pontevedra, cuxa única lealtade é con Pontevedra. Ao compañeiro Tino, para rematar, quería dicirlle que o compañeiro Tino Fernández, e con todo o cariño, que espero que gobernemos xuntos con el ou con quen estea nesta corporación representando o Partido Socialista, e será o seu debido momento, pero non agora. Eu non vou facer alcalde a ninguén do Partido Popular, nin a ninguén que saia alcalde cos votos do Partido Popular. Ni siquiera eu mesmo aceptaría ser alcalde do Concello de Pontevedra cos votos do Partido Popular. Moitas gracias. A mí non me gustaría abrir un debate de novo, pero tampouco teño inconveniente ningún en que brevemente un portavoz. Bueno, se fala, xa explicará, fala Moreira, se explicará o que quere decir, que non vamos a poñer dous portavoces do mesmo forza política. De momento, nunca se sabe. Bueno, señor Moreira, ten a palabra. Muchas gracias, señor presidente. Simplemente por alusiones, ¿no? Aclararle al señor Rey que no hay ningún informe a día de hoy que informe favorablemente, digo negativamente, las enmiendas presentadas por el Partido Popular, ¿no? Segundo lugar, que yo no traía, como el portavoz de Marea, escrita mi intervención por si me aceptaban las enmiendas escritas a ordenador. Está claro que esto estaba ya pactado de antemano. Y en tercer lugar, recordar al señor Rey que él mismo fue el que dijo que estos presupuestos los firmaría Trump. Pues los está firmando usted, señor Rey, por lo tanto usted es corresponsable de la ejecución de este presupuesto en el año que viene. Y por último, una cuestión que quería saber si el procedimiento que se va a seguir es el correcto, aceptando esas enmiendas aquí, sin estar previamente informadas. Y ese es el último punto que quería comentar. Nada más y muchas gracias. Unha intervención perfectamente clarificadora que a mí me vale do señor secretario. Señor Agustín Fernández, ten a palabra. Sí, bueno, simplemente con respecto á última afirmación que fixo o compañeiro Luís Rei, non, sobre si gobernar ou non gobernar cos votos do Partido Popular, simplemente para dicirlle, querido Luís, eu tampouco. Entendí nada, estaba despistado. Ben, sometemos o punto a votación. Votos en contra do proxecto de orzamentos, 11, abstencións, 2, votos a favor, 12, apróbase por a maioría dos concelleiros e concelleiras presentes. Que crees que é momento de intervir? Sí. Home, para que non se volva a repetir. Eu non sei. Bueno, señor, pasamos. Que? Pasamos. Ala, outro día. Bueno, dixas que a próxima vez, No, bueno, o señor secretario quere comentar algunha cuestión, pero creo que non é procedente. E, en todo caso, no próximo pleno ordinario, señor secretario, a primeira intervención vai ser para vostede, porque, ademais, o tema que quere tratar trascendente. Si a corporación quere que o diga, digo, pero eu creo que non... Non, deixámoslo. Bueno, entón, eu alégrome de que o Concello de Pontevedra teña uns excelentes orzamentos para o 2017. Decir que hai partes do orzamento do 2016 que aínda non se executaron, pero se van a executar, tranquilos, todos os membros da oposición, e desexarlle unha feliz Navidad e un próspero ano novo a todos os membros da corporación, periodistas, público asistente. Moitas gracias.